me pagando caro, deberíamos estar en directo. Sí. Buenas tardes. Hola, buenas tardes. Sí, sí. Hola. Hola. Hola a todos. Hola, hola. Ey, ey. Hola. Bueno, sí, sí. Ja, tu vinci falan veramente. No, ninguna. Son muy gruesas, por acá. Me gusta. Qué curioso. Boa tarde a todos e todas, benvidos a este pleno ordinario do mes de febreiro. Damos comezo ao mesmo. O primeiro punto é a aprobación da acta da sesión anterior. Algúnha emenda, modificación, engádega que haxa que realizar ou hai corrección na acta? Nada, polo que vexo. Votos a favor da mesma? Unanimidade. Ben. Pasamos ao punto número 2, que é o expediente da prórroga de subvención nominativa. Ben, pois aquí trátase dunha subvención para a asociación, para a agrupación deportiva Parada de Piñor por reforma de instalacións deportivas. Outro día preguntouse cal era o motivo polo cal se prorrogaba ou se tiña que prorrogar en pleno esta achega. Pois ben, o Concello de Barbadás está traballando na elaboración dos orzamentos 2025. Estarán listos en 2-3 meses aproximadamente, pero consideramos prioritario adiantar a prórroga desta achega mentras se revisa o mapa de subvencións, falando cos colectivos afectados. Esta subvención ten prioridade porque ten como finalidade rematar a fase das obras que son de urxente execución para evitar que haxa perigo nestas instalacións. Basicamente, o que se dixo xa outro día, neste caso, ese é o motivo, non pode esperar a que se aproben os orzamentos. Don Ramón? Sí, boas tardes a todas e a todos. Nada, simplemente, por resumir rápido, porque esta era unha proposta que levamos nós sempre aquí no Concello, dende o 2015 que estamos aquí,
pero que xa no 2012 xa se presentou un proxecto ao anterior goberno, bueno, o último goberno do Partido Popular, presidido por Freire Couto, no que se pretendía que o Concello se fixese cargo da remodelación do campo de fútbol da Chaira, neste caso. Estaba sustentado en dous pilares básicos, que era unha instalación deportiva no medio dunha parroquia de máis de 2.000 habitantes, no corazón desa parroquia, e que xa nos principios dos anos 90 foi onde naceu as escolas deportivas de Barbadás. Xa daquela se firmara un convenio coa agrupación deportiva Parada Piñor, que era a que se gestiona o campo desde hai 55 anos, que foron os que fixeron o campo cando empezou o fútbol ali. No 2015, que entramos aquí, pois pensamos que o primeiro goberno que houve, o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego, ia a tomar este tema en serio, pero ao final, por diversos motivos, por outro goberno do PSOE en minoría, tamén non se actuou, pois agora por fin, porque non dá tempo a explicar ahora todo eso, agora por fin, pois un goberno do PSOE con Democracia Ourensana asumiu o compromiso de hacerse cargo desta instalación para complementar a oferta de instalacións deportivas deste Concello. Polo tanto, mentras non, que en breve se poderá pasar o campo a propiedade do Concello, necesita unhas obras urxentes que estaban caendo muros e caerían en fincas, en casas dos veciños colindantes e da propia estrada, que ten un tráfico intenso, como todos vostedes saben. E, polo tanto, a forma legal para ir facendo esas obras agora mesmo, antes de que pase a instalación ao Concello, é por medio de subvencións nominativas, que é o que vamos a aprobar hoxe. Moitas gracias. Grazas a vostede, don Ramón. Don Daniel? Nada. O vocero ou vocera do Bloque Nacionalista? Sí, boa tarde. Mira, as subvencións nominativas están reguladas por a Lei de Subvencións Públicas da Xunta de Galiza do 13 de xuño de 2007. Esta lei di que as subvencións con carácter xeral deben ser por concorrencia competitiva e só con carácter excepcional deben ser nominativas. Entonces, por que supoñen estas subvencións nominativas? Pois promover o caciquismo que tantas veces se rexeitou neste pleno, porque se dá a quen o dirixente quere e, ademais, préstase como un favor. As subvencións nominativas, aparte de ser alegais no sentido de que deberían ser só con carácter excepcional e urxente, deben ser para cousas que establece a lei. Por exemplo, un concerto en Barbadás que precise dar unha subvención a unha asociación cultural ou musical para promover este evento musical. Pois se dá unha subvención nominativa. Outro exemplo, pois un acto deportivo importante, por exemplo, non sei, o Rally Mix de Ourense, pois se dá unha subvención nominativa a Escudería Ourense para realizar este rally. Despois, cada un dos partidos políticos decidimos se estamos de acordo con darlle ou non lle dar. Pero, en principio, estarían xustificadas, formarían parte das subvencións nominativas por lei. Vale, para unha obra, entendo, se a obra é de carácter municipal, é o Concello quen ten que facela e asumir eses costos. Se non é, como parece ser o caso, entonces o Concello de Barbadás o que pode facer é unha subvención en concorrencia competitiva para instalacións deportivas privadas e entón concederíase o presuposto que a lei establecese. En todo caso, a nos parécenos que a cuestión aquí non é se é un tipo de subvención ou non. Aquí a cuestión pois é comprar o favor dun determinado concelleira a cambio dun prezo. O prezo serían 15.000 euros a cambio de ter el unha xestión que sacou por aso pobo e vos un socio implícito de forma sutil e sibilina. Nada máis, gracias. Moitas grazas a vostede, doña Chelo, supongo. Si, interven vostede, sí. Sí, señor alcalde. Buenas tardes. Bueno, nosotros, el Grupo Popular, lo que quiere un poco corroborar el voto que vamos a tener y que vamos a decir al final de las dos intervenciones, y es un poco, vamos por el lado, en este caso, del BNG, que, bueno, últimamente coincidimos en varias de estas propuestas, ¿no? Estamos totalmente de acuerdo con doña Nuria en este momento que la ley lo que dice que sean las subvenciones con,
de concurrencia competitiva, ¿vale? Entonces, lo que no estamos de acuerdo es que en este momento se le dé una subvención. Sabemos que los presupuestos, o sea, vimos el informe que se hizo de intervención donde dice que realmente como los presupuestos todavía no están para el 2025 aprobados, como bien nos explicaron en la comisión informativa, posiblemente se vayan al mes de abril o mayo, no se sabe porque, bueno, ya vimos el último presupuesto en qué fecha se aprobó, que fue a finales del 2024. Como todavía no tenemos seguro eso, nosotros no podemos dar a favor una subvención nominativa, en este caso para una obra que no pertenece, como bien dijo nuestra compañera del BNG, al Concello, porque no está todavía traspasado lo que es la titularidad de ese campo. Creemos que está en ello, por lo que nos han explicado últimamente, pero de momento todavía pertenece pues, a lo que es, en este caso, a una agrupación pues, deportiva que es Parada de Piñor y que realmente pues, nosotros, los 15.600 anteriores del año 2024, entendemos que había pues, que arreglar un muro, o yo de obras no entiendo, y que realmente pues, esos 15.600 ya se han pagado en su momento. Pero ahora, volver a dar esos 15.600 a algo que realmente pues es una subvención nominativa para continuar unas obras, yo entiendo que cada uno en su casa sabe lo que tiene de presupuesto y si no, y si tiene 15.600, pues para comprar lo que sea en una vivienda o en una unidad familiar, pues en este caso lo puedo comparar a una asociación en este momento deportiva como es Parada de Piñor, y si realmente hay una subvención de 15.600 hay que contar con eso y se puede hacer esa obra con ese importe, pero no se puede estirar la manta cuando realmente no sabemos si vamos a tener otros el año que viene hasta que se apruebe el presupuesto. Entonces, el Partido Popular entiende y quiere dejar claro su voto, y es que si realmente fuera para algo urgente, para algo que realmente fuera de titularidad municipal, como no es el caso, estamos dejando en este momento a otras asociaciones culturales que sí reciben subvenciones Ten que nominativas. rematar, dona Chelo. Ya termino, señor alcalde. Subvenciones nominativas que las estamos dejando en el aire. Entonces, continúe en la siguiente, pero nosotros no lo vemos correcto. Moitas grazas. Ben, simplemente decir que esta non é unha instalación municipal, é certo, por eso se ten que facer deste xeito, por eso hai que facer esta subvención non a través de concurrencia competitiva, porque ademais deso, esta é unha obra urxente e que lle suporía ao Concello, porque evidentemente a asociación ou a agrupación deportiva para de Piñor non é unha agrupación solvente, non ten unhas propiedades que responder, non hai póliza de seguros que garanta as responsabilidades en relación a un posible percance. Indo máis alá dese posible percance, son os danos persoais e materiais que se poden causar e evidentemente pode haber unha responsabilidade do Concello. O Concello está traballando para que en común co colectivo afectado para que esta instalación deportiva pasa a ser propiedade do Concello. Creo que non debe faltar moito para poder chegar a esa solución definitiva e despois estas instalacións revertirían a través dun convenio no Concello. Polo tanto, urxencia, sí, concurrencia competitiva non pode haber porque aquí non hai outras instalacións en concurrencia competitiva. É o único caso no Concello no que se poden actuar deste xeito e, polo tanto, entendemos que a concurrencia competitiva non é a caída para este caso. Se estamos falando dun concerto que ao mellor ten máis prioridade, máis premura que isto, creo que isto é unha necesidade actuar sobre ela. Moitas gracias. Don Ramón. Sí, bueno, explicarlle aos portavoces do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego que sí que é urxente, porque hai 6 meses cando se adoptou o compromiso o convenio para facer isto, a agrupación deportiva iba a deixar a extinguirse para non ter responsabilidade sobre o que pasara no campo. Ou seja, que se caíran os muros que xa estaban caendo, e ainda hai que facer algúns máis para curarse en saúde e que non sigan caendo, iba a ter que ser o Concello quen votara mal deses arreglos de igual forma. Por lo tanto, unha vez que o Goberno adoptou ese compromiso,
a agrupación deportiva non se desfixo, polo tanto, segue con responsabilidade nas instalacións, pero o Concello ten que asumir esas obras, senón hai un risco de que caigan eses muros. E, polo tanto, como a instalación vai a pasar ao Concello en breve, que esas obras estén feito, pois forralle cartos ao Concello, porque se caíran eses muros, despois o coste de levantar eses muros sería moito maior. Moitas gracias. Moitas gracias, don Ramón. Don Daniel. Nada, creo que o contexto queda ben claro, é dicir, é adiantarse os acontecementos, neste caso a forma xurídica non nos la inventamos os concelleiros, sino que a fórmula xurídica, bueno, pois é vendada por informes de intervención da Secretaría Municipal, co cal os cauces son reglamentariamente correctos. Agora, a argumentación política que lle queiran dar vostedes, pois, evidentemente, están no seu dereito. Sí, solamente quero facer mención tamén, que dice o señor Bispo que últimamente o BNG e o PP están moi de acordo. 6 máis 2 son 8. Igual tamén poden falar con Ramón en tal caso. Gracias. Grazas a vostede. Supoño que prosigue vostede, dona Nuria. Mira, para nós as infraestructuras deportivas na comunidade son importantes, pero que neste momento non se cumpren as condicións necesarias para xustificar unha prórroga da subvención nominativa para a reforma das instalacións deportivas. Por qué? Porque hai necesidades prioritarias neste municipio, públicas, prioritarias e públicas, como son a mellora das infraestructuras básicas, a atención aos servicios sociais ou a seguridade cidadá. Sinto decirlle que a xustificación que vostedes dan os uns e os outros non xustifican esta intervención. Por outro lado, pode haber un desaxuste orzamentario. Aquí repítese como un mantra unha e outra vez, non hai diñeiro, non hai diñeiro. Non hai diñeiro para qué? Porque cando convén aparecen os 15.000, 15.000 por certo, 15.000, 60.000. O sea, aquí hai ceros de sobra. Non sei se se deron conta, repítense en varias follas. Vale, entonces, e despois, é prioritario para a poboación de Piñor neste caso esta obra? Consultouse a poboación de Piñor? O non? O nos decidimos si isto é lo que consideramos, entón levámoslo a cabo. Bueno, en todo caso, as subvencións con carácter xeral deben ser por concorrencia competitiva. Normativas deben ser para casos excepcionais. Nada máis, grazas. Moitas grazas a vostede. Vostede prosigue tamén, non? Sí, vamos a ver, nosotros no es una necesidad prioritaria. Como bien decía dona Nuria, vamos a ver, hai necesidades neste concello como é a seguridade vial, que esta semana vimos nos periódicos outros 2 atropellos na avenida Celanova, non son necesidades prioritarias. Prioritaria é todo o que está nos povos a pasar nas carreteras, na avenida Celanova, na seguridade vial, nos pasos de peatóns, etcétera, etcétera, etcétera. ¿Qué faría o Partido Popular? Pues realmente antes, bueno, lo dijo, no sé si el señor alcalde, vamos a ver, o el señor Padrón, si realmente esto ya está para pasar al concello, lo que es el campo de fútbol, ¿qué haría el Partido Popular? Parar automáticamente todas las actividades que hubiera en ese campo, cerrar a cal y canto ese campo hasta que fuera prioridad, o sea, hasta que fuera del concello, hasta que esto se pasara al concello. A mí que me digan ahora, lo que dije antes es que no me voy a repetir, si realmente hay 15.000 euros, pues hace ese muro que es prioridad para que no caiga en una casa particular o que no se hubiera, pues que no hubiera para la seguridad vial ningún problema, pero realmente urgente no, lo que haría es directamente este concello tomar la iniciativa de paralizar esas actividades en ese campo de fútbol para que no haya, porque les digo más, yo si soy la peña de Parada de Piñor, que son los que juegan allí, automáticamente me negaría a jugar y diría, si pasa algo en este momento, solamente le hago una pregunta al señor Ramón Padrón. Si este fin de semana que viene se juega un partido allí y hay un problema, ¿de quién es la responsabilidad? En este momento no es titularidad municipal. Entonces, es que yo me negaría totalmente, si soy la peña, a jugar hasta que pasara titularidad municipal. Eso es lo que haría el Partido Popular. Y también hay otra arma que no sé si se podría hacer o no, porque lo desconozco, no soy técnica. Pero un convenio, es decir, si esto ya tiene todo el hilo hecho para que automáticamente se pase a titularidad municipal, pues haríamos un convenio donde automáticamente
automáticamente libero a la agrupación de Parada de Piñor y automáticamente el concello, pues a través de ese convenio, coge esa responsabilidad patrimonial. Entonces, automáticamente la agrupación quedaría exenta. Pero mire, en este momento, señor Ríos, si pasa algo en ese campo de fútbol, los responsables es lo que es la agrupación que tienen hoy allí, la agrupación deportiva. Entonces, no entiendo la necesidad urgente y sigo diciendo que nosotros, en el momento que nos traigan a este plenario que pasa el campo a titularidad municipal y que hay que hacer las obras, ya se vería, pero realmente nosotros posiblemente lo tendríamos que deliberar entre los 6 concejales y votaríamos a lo mejor a favor. Lo vamos a dejar ahí, pero ahora mismo el voto va a ser en contra porque nosotros no lo consideramos urgente. Lo que tendría que hacer, sí, ya termino, señor alcalde, lo que tendría que hacer tanto la agrupación de la Peña de Parada de Piñor como el concello es paralizar totalmente las obras allí. Gracias, señor alcalde. Grazas a vostede tamén. Vamos a ver, por partes. Estamos falando das subvencións en concurrencia competitiva. Estamos de acordo perfectamente en que deben ser, como norma xeral, en concurrencia competitiva. Pero cuestións de índole especial, chamemos especial, que teñen que ser solventadas pola subvención nominativa. Eu fagolles, isto non ten un ánimo de agravio nin cousa polo estilo, pero eu teño que facer varias reflexións, dúas en concreto. A primeira, cando houbo un problema que afectaba a un colectivo vencellado á mobilidade neste concello, estaba ese área dirixida polo tenente alcalde do Bloque Nacionalista Galego, díronselle a esos señores e señoras, a ese colectivo, diúselle unha subvención nominativa. Diúselle unha subvención nominativa para rotular e cambiar os seus vehículos e adaptarse a unha ordenanza municipal. E cando se dieron subvencións tamén a deportistas de élite de alguén vencellado, algún concelleira ou concelleiro do Partido Popular, tampouco era en concurrencia competitiva. E aquí nunca dixeron vostedes nada, pois isto é máis importante, bastante máis importante que todo o que están dicindo de que hai que cumplir cunha normativa. E cúmplese a normativa. Por lo tanto, isto é prioritario para o Concello e, ademais deso, pon vostede un exemplo, doña Chelo, que non me parece máis apropiado, non me parece máis acaído. Cando vostede fala de atropelos no Concello, é culpa do Concello que ao mellor alguén exceda o límite de velocidade? Por exemplo, o límite de velocidade é 30 km/h. Sí. Señora Chelo, non xesticule, supera o límite de velocidade ou non que está arbitrado por lei na zona urbana a 30 km/h? Sabe o vostede? Pois xa está. Cando onte houve un accidente na Comunidade Autónoma de Madrid na que un vehículo se saíu da calzada nunha autovía e colisionou contra unha árbore onte, causando unha retención de 30 km ou dunha hora, non lembro, é culpa da señora Ayuso. Eu convido a esas reflexións, doña Chelo. Convido a esas reflexións. Cando alguén incumple unha normativa, é culpa do Concello? Penso que non. Cando alguén incumple esa normativa, se é collido infraganti, será sancionado ou sancionada. Pero non é culpa do Concello. Se alguén vai a máis de 30 km/h, ou vai mirando o móvil, ou vai falando no seu coche e causa un accidente, pois non é culpa do Concello, doña Chelo. E por último, remato despois. Don Ramón, esta era a segunda intervención. Nada, remato eu, quero dicir unha cousa máis. O afán e o fin deste goberno é precisamente chegar a un punto no que se ceda esa instalación ao Concello de Barbadás para que haxa un convenio ca asociación ou agrupación deportiva Parada e poder utilizar ese campo a efectos de desconxestionar as instalacións municipais que hai en Barbadás, conveniando con esa agrupación a posibilidade de un uso, digamos, preferente, por chamarlle de algún xeito. A mellor a palabra non é máis correcta, pero un uso coordinado coas necesidades do Concello. E se me permiten, quero dicir unha cousa máis que non está vinculada a este asunto. O outro día, no pasado pleno, dixen que a OPE estaba bloqueada. Non está bloqueada. A OPE está aprobada
pero estáse negociando, hubo 3 negociacións cos sindicatos a efectos de poder aprobar as bases. Esa é a situación. Pido disculpas polo meu erro. Votos a favor da prórroga desta subvención. Votos en contra. Queda aprobada. Pasamos ao punto número 3, que é a modificación do regulamento interno da Escola Infantil Municipal de Barbadás. Ten a palabra, perdón, dona Marga. Gracias, señor alcalde. Boas tardes. Bueno, realmente non é unha modificación do regulamento interno da escola infantil. Vou a procurar explicarme para que todos entendamos por que se trae isto a pleno. No Concello de Barbadás, na nosa escola infantil, nós temos un regulamento interno que fai pouquiño, bueno, fai non recordo en que mes, trouxemos aquí a pleno para modificar un aspecto en concreto dese regulamento que era o peche da escola infantil, pasando de 8:30 a 8. Ese regulamento adáptase ao que a Xunta sempre nos está marcando. De feito, nos seguimos os baremos da Xunta, seguimos as datas para inscrición ou para a solicitud de novas plazas da Xunta, ao custe dos comedores o que marca a Xunta. É dicir, seguimos a rasatabla ese regulamento. E despois, aparte, pois temos claro, as nosas características de funcionamento interno, de entradas e saídas, a hora que se dá os purés, a hora que se dá a comida sólida, eso xa serían cousas moi particulares de cada unha das escolas infantiles. Ben, a Xunta quere que, xa que establece un programa de gratuidade para as escolas infantís de 0 a 3 anos, que se adapten todos os regulamentos de todas as escolas infantiles ao seu regulamento marco. Entonces, por eso nos comunicaron por correo electrónico en data de o 13 de decembro, indicándonos, bueno, pues que o noso regulamento tendría que adaptarse en todos os aspectos a ese documento marco. Que é o que temos que facer? Pois adherirnos e aceptar o documento marco, que o teñen ustedes no expediente, que si o leron prácticamente o noso, aínda este é un pouco máis ampliado porque fala de algunhas cuestións que non se dan na nosa escola, que se poderán dar en algún momento, pero que neste momento non se dan. E máis, bueno, habería mellor certos aspectos que sí tendríamos que modificar porque é máis restrictivo a Xunta que nós. Poño un exemplo. O exemplo é, non sei en que, a ver se... que remarca no regulamento marco, continuamente nos está dicindo que a non asistencia á escola durante un período de 5 días sin justificación dará lugar á baixa do alumno no programa de gratuidade, sendo asumido o pagamento por parte da familia se non quere causar baixa definitiva. Nós tiñamos un período de 15 días sin justificar. Vale, entonces, pero non pode ser 15 días. Nos dice a inspectora que non, que hai que cumplir este tipo de criterios a raxatabla para seguir no programa de gratuidade. E como ese, pois, o mellor outro máis que, bueno, despois tamén o programa marco, o regulamento marco indica que a escola pode cobrarlle ás familias polo concepto de reserva de plaza. Nós non o facemos, non? Porque, bueno, habría que cobrar e despois, cando xa están, que non o facemos e iso, pois, o mellor perxudicanos en certo modo, porque... Ten que rematar. Bueno, na primeira intervención son 5 minutos, non? Sí, pois nos perxudica en certo modo porque, claro, hai xente que reserva e como é gratuito, pois reserva aquí e o mellor noutra escola e despois chega o momento de matrícula e nos resulta que xa temos reservadas plazas e temos que estar denegando ou o mellor dicirle a alguna persoa que xa non hai plaza, non? Pero, bueno, algo que neso, falando que a inspectora dice que, bueno, pois nada, é un criterio noso que non pasaría nada. E, en definitiva, é eso, é aceptar este regulamento marco e despois, si se acepta e o firmamos e nos adherimos a este regulamento marco, pois nada, tendrá que comunicárselle a inspección e nosa parte facer solamente o que é un anexo, non sei se tamén o teñen no expediente, que creo que sí, que é cas características, digamos, como máis particulares do nosa escola.
Por que queren facer isto? Porque queren que todas as escolas infantís, tanto privadas como municipais, pois teñan o mesmo regulamento, que se todos se adiran a este regulamento e despois cada unha pois un pequeno anexo cas súas particularidades de funcionamento interno pois por os sitios onde están. Nada máis. Moitas grazas, dona Marga. Ten a palabra don Ramón. Sí, nada, dicir que estamos de acordo co punto. Sobre o punto anterior, deixar constancia en acta tamén de dúas cousas. En 2015, o Bloque Nacionalista Galego, para a aprobación dos orzamentos, asumía o compromiso da reforma deste campo, xa pasaron 10 anos, e vostede non estaba o señor Serín e o señor Firme, para a aprobación do primeiro orzamento. En 2015 tamén, se nós concedíamos o goberno ao Partido Popular, tamén hará promesa de remodelación do campo segundo o proxecto que se había presentado ao goberno anterior do PP, 2012 ou 2013, creo recordar. Dicirlo porque hoxe votaron en contra de algo do que asumiran compromiso os dous partidos. Moitas grazas. Moitas grazas. Don Daniel, por favor. Gracias. Nada, basicamente un asunto de trámite, como ben explicou a concelleira. Este tipo de modificacións son necesarias, aínda que, como ben dixo ela, que igual non refliten a realidade do día a día do que nos gustaría facer. Eu fago unha reflexión xa como concelleiro, non do grupo do goberno, sino como un concelleiro que cree que a escola infantil, aínda que está ben levada, insisto, tanto cos gobernos do Partido Popular como cando foi o Bloque ou na actualidade cunha concellería do PSOE, son servizos que eu entendo que deberían ser asumidos pola administración autonómica directamente. Porque, aínda tendo un debate antes, debate non, se tiña unha conversa antes de iniciar o pleno, con unha persona que pertence á administración local tamén e dice que os concellos estamos cheos de servicios de competencias que nos outorgan as administracións superiores e sin financiamento acaído. Este pode ser o caso dunha desas competencias asumidas e que deberían ser asumidas no seu momento. Ahora que están funcionando, non, evidentemente non, porque como ben dixen, está funcionando moi ben e os usuarios están contentos, estamos dando un servicio estupendo, pero nada máis, só quería facer esa reflexión e nada, pois voto a favor, por suposto. Moitas grazas. O voceiro ou vocera do Partido Popular ten 3 minutos. Ai, perdón. Don Serafín ou dona Nuria? Sí, boas tardes a todas e a todos. Bueno, en primeiro lugar, referirme a unha cuestión que ven do punto anterior, vinculado ás subvencións. É dicir, parece que queren acusar a BNG das subvencións nominativas. Quen puxo en marcha subvencións de tipo de concurrencia competitiva foi o BNG aquí no 2015. Véxase cultura, véxase asociacións veciñais, véxase despois veu deportes de áreas de goberno do PSOE, tamén con subvencións de concurrencia competitiva. Entón, aquí as subvencións dábanse como se daban, como as daba o Partido Popular toda a vida, a dedo. Exacto. Quen creou as subvencións de concurrencia competitiva foi o BNG. Despois, digan o que queiran, vale. Despois, se no 2015, bueno, xa digo, creo que o portavoz do Partido Galego está obsesionado cos acordos que debe outro BNG, no 2015 sempre está. Pero, bueno, diga o que considere. A intervención está feita, o argumento político está dado pola compañera, non vou entrar máis en eso. Non vou gastar máis tempo tampouco respecto a ese tipo de cuestión. O respecto da que nos ocupa, da modificación do regulamento interno da escola infantil, bueno, vexo que a conselleira delegada fala, ou entendín mal, que non é unha modificación do regulamento. O punto titúlase así, modificación do regulamento interno da Escola Infantil Municipal de Barbadás. O acordo, o documento que imos votar ao final, a proposta da alcaldía, no que remata, pon aprobar a modificación do regulamento interno da Escola Infantil Municipal de Barbadás, quedando redactado como se transcribe a continuación. Por lo tanto, non entendo. Bueno, a ver, nós concordamos, efectivamente, que a necesidade de adaptar este regulamento interno da Escola Infantil Municipal de Barbadás e, bueno, a concreción desas normas de funcionamento da escola que van anexos a ese propio regulamento e que deben de readaptarse á nova normativa vixente
de que efectivamente a Xunta adquiriu o compromiso da gratuidade da prestación do servicio educativo nas escolas infantís municipais. Entón, polo tanto, hai cuestións que na propia documentación, na propia regulamentación da que nos dotamos no servizo, nos adaptan á normativa actual e, lógicamente, nos entendemos que efectivamente esa modificación ten que producirse. Ainda que si entendemos que hai unha serie de cuestións que nós non... Bueno, que vemos que non se axustan ao que finalmente debera decir este propio regulamento se realmente se pretende aprobar así. E vou nomear 4 ou 5 cuestións polas que entendemos que as cousas non están ben. É dicir, o artigo 9 sigue falando que na Comisión de Baremación estará integrada polo Conselleiro de Servicios Sociais e etc. Hoxe, eu creo que o Conselleiro de Servicios Sociais non ten nada que facer, creo que na Comisión de Baremación do regulamento este. Dicir, eu creo que está isto delegado en outra área de xestión. Por tanto, seguir mantendo o Conselleiro de Servicios Sociais non é axustado á realidade actual. Si vamos ao artigo 20... Ten que rematar que van 3 minutos 15 segundos. Pero é de goberno teño 5. No, ten 3. Na primeira intervención todos, ou quen propón a proposta son 5, e a primeira de cada un é 5. No. 3. Son 5 e 3, por eso. No, son 5 e 3 cando é unha moción, señor alcalde. Cando é unha moción, o propoñente da moción 5. E a oposición ten 3. Cando é algo do goberno, todos temos 5 na primeira. Correcto, pois será así, será así. Non, prosiga entón. Si quere quitarme a palabra, non lle vou quitar a palabra, non tema. Bueno, si vou ao artigo 20-21 do propio regulamento, tamén hai cuestións que, aínda podendo estar ben, non as acabamos de ver según o que hai que aprobar agora, non? Falamos de que si o pago de cuotas, bueno, non vou entrar ahora en eso, pero ven a decir que o pago de cuotas farase entre as 3, unha parte os pais, as familias, outra parte o Concello, outra parte a Administración Autonómica. Agora, a parte do Concello habría que omitila, porque a parte do Concello... Bueno, que me dará 15 segundos todo o tempo, porque como... Se está perdendo vostede agora. Sigo. O 2021 establece eses 3 cupos de Concello, Administración Autonómica, familias. Eso hai que redactalo. Agora, o Concello entende que aí non... Terá un cupo vinculado ás actividades extraescolares, vinculado, pois, bueno, que iso ten que pagar as familias. Perdón, aí creo que hai cuestións aí, na 2021, tamén do propio regulamento, que están como no regulamento anterior e que ao noso criterio, hai que redactalo. Hai cuestións como, por exemplo, o artigo 23 do propio regulamento e o artigo 6 das normas de funcionamento da escola, que son as que se readaptan á propia normativa da Xunta. Pode estar ben, pero a nós tamén nos chirría un poquinho, non? Fala de que en agosto pechado, dice o regulamento, o servizo. E, sin embargo, o artigo 6 da norma de funcionamento fala de que se lle dará opción ás familias para escoller entre xullo e agosto, o período vacacional. Por lo tanto, aí hai que, entón, por unha salvedad, de decirlle de que se colle en xullo, en agosto non estamos, e habrá que... Bueno, aí hai cuestións que hai que matizar, porque non están... É dicir... Ahora ten que rematar. Sí, vale. Así que van 5 minutos 42. Remato na segunda intervención. Hai determinadas cuestións que entendemos que non se axustan ao que nos entendemos que é o correcto para como debe quedar redactado o regulamento da escola. Gracias. Moitas grazas. Doña Chelo, polo que deduzo. Sí, es que en la primera me dejó 3 minutos solo. Puede ser. Sí, Puede ser. a ver, yo de hecho me quedé así un poco tal porque sabía que eran 5, pero bueno, empiezo con tal. Y empiezo contestándole al señor Padrón. Mire, en el 2015 lo que el Partido Popular pretendía y lo que si usted favorecía que el Partido Popular entrase a gobernar era que el campo de fútbol pasase directamente a control de, o sea, ver la forma, lo que está haciendo ahora el grupo de gobierno, pues pasar lo que es el tema de escrituras al Concello, para realmente pues hacer todo lo que hubiera que arreglar en ese campo de fútbol. Eso fue lo que se habló en su momento, señor Padrón, diga la verdad, buscar la manera legal de que se pasara ese campo a titularidad municipal del Concello, no a lo que usted está diciendo. Diga las cosas
correctamente porque fue así. Y de todas maneras, me pregunto cómo hemos tardado 10 años en que todo esto se lleve a cabo, porque durante 10 años, pues el problema que ustedes tienen hoy en La Peña lo han tenido durante 10 años y gracias a Dios no ha pasado nada. Pero bueno, sigo con lo que es el tema que nos trae en este momento. Como bien decía el señor Sarín, yo cuando vi lo que es todo lo que era el reglamento de la escuela municipal, en la última disposición derogatoria quedan derogadas todas las disposiciones anteriores a este reglamento, señor Sarín, y entra lo que es el funcionamiento de lo que es la Xunta, o sea, lo que es la normativa de la Xunta. Por eso me imagino, y no es por echarle un cable ahora mismo al señor alcalde, pero deroga todo lo que es la normativa anterior y entran a funcionar las de la Xunta. Mi pregunta es la siguiente. Este correo se recibe, como bien dijo dona Marga, el 13 de diciembre. Casi vamos al 13 de febrero. Hoy es día 3, faltan 10 días para 2 meses en que esto se traiga a pleno. Sinceramente, el Concello de Barbadas va a remolque de todo, cuando realmente todos sabemos que la gratuidad de las escuelas infantiles, la Xunta está por activo y pasivo diciéndolo, llevan 2 años ya que son gratuitas y nosotros tardamos 2 meses en que el reglamento se corrija en este concello. Hay un informe de secretaría donde lo hace el señor secretario, ya don Rodrigo Blanco, donde realmente dice que este concello ya cuenta con un reglamento, pero que realmente pues la Xunta nos dice que tenemos que, al ser una escuela de gratuidad, que tenemos que lógicamente pues acogernos al reglamento que hay hoy en la Xunta para todas las escuelas de gratuidad. Entonces, ahí hay un tema que sí me preocupa y es que hoy, bueno, el Partido Popular, en este caso la persona que les habla, ha llevado varios años, cuando estábamos gobernando el Partido Popular, la guardería y había pues una coordinadora como hay hoy, hay unos maestros como hay hoy que llevan lo que son las aulas y había un administrativo, ¿vale? En esa escuela. Ahora mismo, por lo que yo sé, y realmente allí no tenemos un administrativo, y sin embargo, sí hay que tenerlo, porque la normativa dice directamente que hay que tener un administrativo en la escuela. Entonces, nos gustaría saber dónde se encuentra ese administrativo, cuáles son sus funciones y si realmente pues se dedica solamente a llevar, bueno, no sé si está dentro, lo desconozco, si realmente ahora mismo se encuentra dentro de la guardería, porque pues no he ido por allí, pero me gustaría que dona Marga pues efectivamente me respondiera a eso. Y luego pues sí que también nos gustaría el Partido Popular que en el momento que sí se va, o sea, el Partido Popular va a dar su voto a favor, porque lógicamente es un mero trámite que hay que hacer y que la Xunta nos ha dicho que hay que hacerlo así realmente, pues nos gustaría saber primero lo del administrativo, dónde se encuentra y qué labores hace ese administrativo y después que se haga una reunión, porque si lo pone realmente, cuando hay una modificación en el reglamento, la Xunta pone que se le debe de comunicar a los padres, ¿vale? Que haya una reunión donde se les indique, mire, había una normativa, que se haga una reunión genérica o que se le informe a los padres a través de página web, a través de un correo a cada padre o que se haga una genérica presencial en la guardería con todos los padres, como debería de ser así, para comunicarles la modificación de este reglamento, que se pasa del anterior que estaba hecho por el, bueno, pues por el grupo de gobierno a acogernos al reglamento ya de la Xunta. Y bueno, también hay un tema que bien dijo el señor Sarín, que realmente pues sí que queda por determinar, sabe que normalmente por conciliación de los Rematar, doña sí, ya termino, de la conciliación de los profesores y bueno, del coordinador de la escuela, pues se cerraba en el mes de agosto y nos gustaría saber si va a continuar así y bueno, realmente que se haga la Doña reunión con los Chelo, padres. remate. Sí, termino, señor alcalde. Grazas. Dona Marga, ten 3 minutos agora. Sí, gracias. Bueno, a persona que leva a parte administrativa sigue sendo a mesma, o que pasa é que non está físicamente na escola infantil, pero sigue facendo as funcións que é actualizar os Roopers, chamas así. Bueno, é unha plataforma que das escolas, donde hai que colocar sempre pois, altas e baixas dos alumnados, no,
os datos dos traballadores, con todo o que se exixe a cada traballador de manipulación de alimentos, de vigilancia de salud cos seus recoñecementos médicos, con informes negativos bueno, de delitos sexuais, que non me saía. Bueno, todo eso. Entonces, esa función sigue facendo. Informar as familias, por suposto, sempre hai unha reunión previa a principio de curso donde se lle dá toda a documentación e si isto está aprobado e pois está validado despois porque hai que subilo á plataforma da Xunta e ten que ser validado, vamos, si nos adherimos a este regulamento marco vai a ser validado, lóxicamente, non? Pois claro que se lle vai a comunicar. En canto a eses artigos que nos decía o señor Sarín, pois sí, é verdad, hai que modificalos, por eso nos queremos adaptar a este, o que nos marca a Xunta, que vai a prevalecer sobre o que temos nós, que hai cousas que temos que modificar. De todas formas, aínda que nos o correo viñera en decembro e no traemos a pleno ahora no mes de febreiro, creo que as familias non se viron perjudicadas en ningún momento, porque o básico e o que lles importa ás familias e donde está parte da súa conciliación e gastos e gratuidade, pois non lles está afectando en absolutamente nada. E máis, creo que lles vai a perjudicar a certas familias cando aprobemos este regulamento marco, porque xa que decía o anterior, tamén, por exemplo, temos que adaptar que no horario ampliado, que hai algunhas familias que si o fan que ten que ser moi excepcional e con causas justificadas, o Concello vai a ter que cobrarlle esa hora ampliada, cando era gratuita, pero así o establece a Xunta, vale? Entonces, eu creo que o importante é que asumamos este regulamento marco, que é moito máis amplo que o noso regulamento. O noso regulamento casi cumple, excepto, pois eso, dos 5 días sin justificar, que nos tiñamos 15, o da hora ampliada que nos non cobrábamos. E outra cousa que decía o señor Sarín, o de período vacacional. A Xunta establece que todos os nenos non poden estar máis de 11 meses por curso na escola infantil. Entonces hai que establecer un día de vacacións por distribución de persoal, por as características que temos neste Concello, aquí acordouse desde fai moitos anos, cando era o Partido Popular que asumía estas funcións de control da escola infantil, pois de pechar no mes de agosto para descanso de todo o alumnado e para descanso dos traballadores e así pois consideramos que debe seguir sendo. Nada máis, grazas. Don Ramón. Don Daniel. Nada, reiterar o que dixen antes, puntualizando unha cousiña que antes saliu a colación aquí, porque sempre parece que Ramón pois lembra o bloque o 2015, pero bueno, é verdad que houve acordos políticos e oiga, a historia deste Concello está aí, hai que lembrala. E tamén, xa que falan de que hai acordos políticos, pois é evidente que hai acordos políticos entre o PSDG, Democración Sana e eventualmente co Partido Galego. Así é como se goberna, non? Chegando a acordos. De feito, digamos que ten sentido chegar a acordos o PSDG con este grupo mixto, máis que nada porque tamén o BNG representa menos votantes actualmente que a nós. Que non se lles esqueza eso. É dicir, que este grupo mixto non é que sean dous concelleiros así, que non pintan nada nesa corporación, non, evidentemente temos moito que decir porque entre os dous temos máis votos que o BNG. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Pois sigo vostede, supoño, don Serafín. A ver, nada, moi breve, a ver se me dá tempo a rematar. O respecto que dicía a portavoz do Partido Popular, le a disposición derogatoria final do regulamento, quedan derrogadas as disposicións anteriores a este regulamento, pero o que se pretende aprobaros aquí é este regulamento que estábamos falando, non? É dicir que con un anexo de normas a maiores, pero o regulamento que se pretende aprobar aquí unha modificación inicial deste regulamento. Bueno, ao respecto de determinadas cuestións que estaba falando e que non rematei na primeira intervención. As normas de funcionamento, por exemplo, é unha cuestión, bueno, menor, pero que tamén que hai que vela. As propias normas da Xunta tiñan dous artigos número 12. As normas que pretendemos aprobaros aquí siguen tendo dous artigos números 12, por tanto, algo aí falla.
Dicir, hai que non por un artigo máis a maiores. Está mal. Se poden mirar. Ben na documentación inicial da Xunta e ben o que pretendemos aprobar aquí. É unha cuestión menor, pero dado que é unha aprobación inicial, pois que tamén que o miren porque non é correcto. Artigo 21 primeiro das normas tamén. Bueno, isto supoño que é un pouco que recolle a lei e vinculado pois a ese teórico bilingüismo harmónico da Xunta, pero ao respecto da lingua dos documentos nós non concordamos aí no concreto de que se le den en castelán, en español, en inglés, que os den en inglés tamén a xente que llos pida, non? É dicir, o idioma do país é un, é onde se dé a documentación. E remato. O artigo 28 desas normas que tamén se pretenden aprobar, non digo que estén mal, pero, bueno, é que se algo fan parece que a Xunta ten que vender, ainda que sea por encima da lúa, non? É dicir, se piden un registro, non sei exactamente como se chama, bueno, un documento onde se acredite que quen financia a bonificación, quen dá esa bonificación do 100% con respecto ao tema educativo na escola infantil, ten que ir ese propio documento, ten que pôr precios bonificados xunta 100%, non vai a ser, vai a ser que os papás non sepan que a Xunta pone os dineros para pagar a escola infantil aos seus rapaces, non? E, bueno, ahora isto xa dentro máis do anecdotario, con isto non pretendo tampouco cuestionar os informes de secretaría, ni moito menos, pero, bueno, o informe de secretaría acaba con un parágrafo, eu sei que isto é o corta e pega e que tal, que fala da ordenanza de animais domésticos e salvaxes en cautividade. Bueno, xa sei que non é unha cuestión anecdótica, pero, bueno, que eu sei que iso é, en fin, facémolo todos, cortamos e pegamos a veces o que non é. Bueno, nada, iso é anecdótico máis que nada, vale? Non entra dentro do ámbito da discusión política. E nós, bueno, pois xa digo, entendemos que unha aprobación inicial, tal e como se reflicte na proposta da alcaldía, e nós anunciamos a presentación das alegacións pertinentes no período de exposición pública para mellorar esta cuestión que entendemos entre elas algunhas que se falaron aquí dos outros portavoces e as que dixo este portavoz do Grupo Municipal, pois entendemos que se debe mellorar e cambiar. Grazas. Gracias a vostede. Estaba na uso da palabra, non? Pero, bueno, ten un turno final. Tocache a ti. Pero, bueno. Sí, eu quería decir unha cousa, a ver, vamos a ver. Non podemos cambiar ou asinamos entre todos e acordamos que sí, contemplamos este regulamento marco, sino, se temos que facer unha modificación ou se hai alegacións, nós entonces temos que facer unha parte, un diferente. Ou collemos así, ou senón nós temos que facer un regulamento interno diferente, adaptando todo o que falta por adaptar que marca aquí na Xunta e que nós non o temos. E logo ten que mandarse a que sea visado por a Inspección Educativa. Entonces, claro, quería decir isto porque así mo comentou a inspectora, non? E así yo transmitín tamén ao secretario que fora esa conversación. Si temos, de feito, tamén me dixo outra cousa, que todos os anos van ir cambiando certos aspectos. Si nós xa estamos adheridos a este regulamento marco, eles xa o cambian automáticamente. É dicir, que para que nós cumplamos dentro os criterios que les dicen para nós seguir dentro do programa de gratuidade e recibir a subvención por ter, claro, non comprarlles ás familias. Simplemente quería decir isto. Moitas gracias. Ten vostede 3 minutos agora. É que, bueno, entendía, Marga, que era por donde ibas a decirlo, porque te estaba viendo la cara y por eso quería que el señor Sarín, o sea, el grupo del BNG, pues lógicamente entendiera lo que ella está diciendo. O nos adherimos o no nos adherimos, porque es lo que está diciendo ella. Vamos a prorrogar en el tiempo, o sea, habría que hacer una modificación en el anexo que ella explicaba. Nosotros hemos hablado también con el departamento y lo que nos decía es, o bien el Concello de Barbadás se sujeta al reglamento marco, o si no, pues hay que hacer, habría que hacer un anexo con las modificaciones y que lo visaran, se alargaría en el tiempo y realmente es eso, o sea, yo también quiero eso. Y después solamente hacer un inciso en que decía dona Marga, que la reserva de plaza, que nosotros, o sea, que el Concello no lo cobra, en el reglamento marco de la Xunta pone que si se cobrara la reserva de plaza, ese dinero se haría, o sea, se harían actividades extraescolares o pues
a lo mejor una clase de inglés o lo que fuera, ¿no? Entonces, eso que quede claro, no es que nosotros, o sea, perfecto que el concello no cobre esa reserva de plaza, pero si se llegase a cobrar, habría que aplicarlo para actividades extraescolares, eso dejarlo claro. Y nada más, o sea, eso, me refería también al administrativo que antes yo le preguntaba, que realmente el administrativo siempre estuvo dentro de la escuela, porque ahora mismo si usted me dice que es la misma persona que yo pienso que es, corríjame, que teníamos nosotros, esa persona está en registro, está llevando pues una serie de otras, bueno, de otros aspectos dentro de este concello que lógicamente, a ver, en la RPT, si no me equivoco, hay un administrativo para lo que es el tema de la guardería. Entonces, desde aquí, el Partido Popular solicita, que yo creo que la guardería son 105 niños o 104, si no me equivoco, y yo creo que un administrativo que siempre lo hubo gobernando el Partido Popular y que ya era necesario explícito solamente para llevar los temas de la guardería, que no sea una persona que está, a ver, que no tengo en contra nada de esa persona, ¿vale? Al contrario, yo creo que es esa persona pues hace de todo y yo creo que a veces todo esto pues a lo mejor se hubiera hecho antes y que realmente nos hubiéramos metido ya en el reglamento marco si esa persona administrativa llevara solamente la guardería, aparte que está contemplado, y corríjame si me equivoco, en la RPT. Entonces entendemos que debería de haber un administrativo, por eso era la pregunta que el Partido Popular hacía. Y nada más, yo estoy de acuerdo en realmente pues, que el Partido Popular va a votar a favor para que entremos ya dentro del reglamento marco de la Xunta. Moitas grazas, doña Nada. Chelo. Temos tido un minuto máis, se quere aclarar algo, non? Bueno, eu vou ser moi breve. Eu convido tamén a facer unha reflexión, dado que hai unha ordenanza ou un regulamento da Xunta de Galicia, a que se potencien as escolas infantís municipais igualmente que se potencian as escolas infantís privadas, perdón. O financiamento non é o mesmo por alumno ou alumna nas públicas que nas privadas. Reciben moito máis diñeiro as privadas que as públicas. Entón, demando desde este Concello desde este goberno o feito de que o financiamento sea idéntico, a aportación por alumno e alumna sexa idéntico para unha gardería ou unha escola infantil municipal pública que unha escola infantil privada. Simplemente decir que, doña Chelo, estamos a 3 de febreiro, non transcurriron 2 meses desde o feito de que se recibira ese correo, transcurriron 50 días exactos, tendo presente que se meteu de por medio o Nadal con varios festivos que cadraron a días laborais e vacacións de traballadores e traballadoras. Creo que se actuou con bastante diligencia. O análise deste regulamento non é por parte da traballadora que vostede mencionou, sino que será por parte de secretaría. E hai que engadir outro feito. Aquí tiñamos ausencia de secretario ou secretaria durante moito tempo. Entón, creo que facer ese comentario, bueno, pois non é o máis acaído desa tardanza en 40 días, cando nos atopamos nesas datas. Nada máis. Votos a favor da modificación ou da adaptación? En contra? Abstencións? Pasamos ao punto número 5, que é o expediente 510-2025, moción do PP solicitando a creación... No, perdón, moción do PP solicitando o aumento do cadro da Policía Local e a adecuación de vehículos e material. Ten a palabra o voceiro ou voceira. O Partido Popular busca con esta moción o consenso en algo tan importante para os nosos veciños como é a seguridade cidadá e atopar un apoio máximo do Pleno en solucionar os graves problemas de seguridade no noso municipio. A seguridade cidadá configúrase como un dos elementos esenciais do Estado de Dereito. Os veciños e veciñas de Barbadás vimos sufrindo dende hai meses unha oleada de roubos en cafeterías, bares, danos en vehículos aparcados tanto na vía pública como en cocheiras, roubos de empezas en camións, pelesas nas rúas, tráfico de sustancias estupefacientes e consumo delas. O cuadro da Policía Local en Barbadás é de 6 axentes para unha poboación de máis de 11.000 veciños, estando moi lonxe da proporción aconsellada,
que serían de 18 efectivos. Isto fai que en moitas ocasións patrulle un só axente con 8 efectivos xa se podía facelo en parellas. A escaseza de efectivos que acusan desde o Corpo da Garda Civil e o escaso cuadro da nosa policía imposibilita e pon en risco en moitas ocasións as súas propias vidas cando se enfrontan a feitos delituosos. A todo isto súmase a antigüedade dos vehículos da policía local, un deles con máis de 18 anos que fai que non estean adecuados para realizar o seu traballo dignamente, pondo en risco a súa propia integridade física. E mesmo somos coñecedores que tuveron que usar outros vehículos do parque móvil do Concello. A estaren os seus vehículos a reparar en talleres da localidade. Non contan cos medios de comunicación adecuados, fano a través dos seus propios móviles, así e outras tantas deficiencias. O alcoholímetro está cedido pola Garda Civil, dado que o pertenecente ao Concello está a calibrar desde fai meses sen que fose devolto ata a data desta moción. No 2023 aprobamos un pleno cos votos a favor do Partido Socialista, de O e PP, o interese para a instalación dun posto da Garda Civil na Valenzá, que a día de hoxe aínda non temos coñecemento da data da inauguración, tendo coñecemento que existe un proxecto aprobado en Xunta de Goberno para instalarse nun baixo acondicionado a medida, despois da visita da arquitecta do Ministerio. Con todos estes asuntos, sumando a falta de iluminación en toda a urbe da Valenzá e na maioría dos povos do Concello, o Partido Popular solicita incluir no orzamento do 2025 unha partida para ampliar unha praza de policía local, modificar a RPT para ampliar unha praza o cuadro de persoal da policía local, xa que é un instrumento técnico a través do cual se realiza a ordenación de persoal das administracións públicas, de acordo coas necesidades dos distintos servicios. No caso das corporacións locais, tanto a aprobación do cadro de persoal como na da RPT correspóndelle ao Pleno e deberán ser reser por principios de racionalidade, economía e eficiencia. Terceiro, instarlle ao Ministerio do Interior a dar prioridade á instalación do posto da Garda Civil en Barbadás. Por cuarto, adecuar os medios técnicos tanto de comunicación ao cuadro da Policía Local para poder realizar o seu traballo adecuadamente. E quinto, incluir no orzamento 2025 unha partida para comprar dun vehículo policial a través da fórmula económica máis aceitada e solicitar a subvención á Xunta de Galicia para sustituir na súa totalidade o parque móvil da Policía Local. En este caso, en este último punto, el señor alcalde dijo en uno de los plenos, creo que fue en el anterior, que no se podía hacer mediante renting, lo que es la compra. Está en acta, señor alcalde, no diga que no, que está en acta. Y sí se puede. De hecho, tenemos el Concello de Orense que varios de los vehículos de la policía local pues están a través de este tipo de compra, a través de renting, y usted recuerda que en el pleno lo dijo. Si no, está en acta y revíselo, ¿vale? No, pero bueno, a ver, errores los tenemos todos, pero sí, efectivamente, porque, bueno, lo hemos visto, varios concellos de España, incluido, ya le digo, el que tenemos aquí al lado, pues está así. Y después, yo misma, cuando, bueno, el vehículo más antiguo que hay ahora mismo de la policía local, realmente pues es un peligro para los propios agentes, porque cuando el Cactus estaba a arreglar, pues creo que es el Megane, si no me equivoco, incluso entran los gases para dentro del coche. Que a veces pues los propios policías los comentan entre ellos, que a veces algunos salen hasta mareados del coche cuando patrullan. Entonces entendemos que esto pues ya es un riesgo para lo que son los agentes. Y luego lo que yo digo de la RPT, a ver, ahora mismo tenemos una plaza que entendemos que cuando la Academia Gallega pues saque ya lo que es el tema de oposiciones, preguntarán a este concello. Tenemos una plaza ya... Rematar, doña Chelo. Nada, continúo la segunda. Gracias, señor alcalde. Ten a palabra don Ramón Padrón. Sí, moitas gracias. Nada, que dicir que os acordos, pois o goberno creo que xa está traballando, ou incluso cousas que xa están incluídas, como o punto 1, e no punto 2, ainda que non sei, fará os matices que teña que facer. Estamos de acordo, salvo que no punto 3, vostede ven aquí na exposición de motivos que aprobaron no pleno con os votos a favor de PSOE, Democracia Ourensana e PP o interese para a instalación dun posto da Garda Civil.
pero non di que esa aprobación, claro, aí non nos votamos en contra porque a nosa o motivo de votar en contra era que non supuxera ningún gasto para o Concello. Nese pleno aprobouse solicitar ao Ministerio do Interior o posto da Garda Civil e iba incluído que íbamos a ter que pagar un aluguer. E non estamos de acordo con eso. Por lo tanto, no punto 3, instarlle ao Ministerio do Interior a dar prioridade á instalación do posto da Garda Civil en Barbadás. Nos, para votar a favor, terían que incluir sempre e cando o Concello non lle supoña coste ningún, e ampliálo con, xa que son sabedores de que a Policía Nacional tamén mostrou o seu interese por estenderse ao Concello de Barbadás, pois tamén incluir un punto no que se reclame tamén se non pode ser a Garda Civil, pois que sexa a Policía Nacional quen asuma esa competencia. Moitas gracias. Don Daniel. Bueno, sí, é igual. Pois, dona Nuria. Sí, vamos a ver, nos aquí na maioría dos puntos que traen nesta moción estamos de acordo. Efectivamente, o noso municipio conta con un número insuficiente de axentes, son 6 efectivos para máis de 11.000 habitantes, o que dificulta a súa labor policial e a capacidade de xestión. Efectivamente, por lei, corresponderíanos 18 policías. Sen dúbida, a creación dunha nova praza supón un primeiro chanzo para camiñar cara a unha dotación máis axeitada, polo que consideramos que debe incluir unha partida específica no orzamento do 2025 para facelo posible. Ademais, hai que ter en conta que na oferta de emprego público do 2024 xa aparecía que se ia quitar a concurso unha nova praza de policía local, co cual xa estaríamos en 7 efectivos. E polo que entendo, tamén se contempla unha oitava plaza para o ano 2025, que tamén estaríamos de acordo. A modificación da relación de postos de traballo, efectivamente, é un instrumento técnico que permite organizar o persoal municipal de forma eficiente e unha modificación para incorporar unha nova praza de policía necesaria para garantir a viabilidade desta ampliación. Vale, en cuanto a mellorar dos medios técnicos da policía local, efectivamente, actualmente as presentes traballan nunhas condicións paupérrimas, sen sistemas de comunicación asentados e con vehículos antigos que dificultan a súa operatividade. É urxente dotar a policía local de equipos de comunicación modernos, así como renovar o parque móvil con vehículos adaptados ás súas necesidades. A inclusión dunha partida específica nos orzamentos do 25 para a compra ou alugueiro dun novo vehículo é unha medida que apoiamos e consideramos necesaria. Ora ben, en donde discrepamos? Discrepamos no punto 3. Vale, no que decides instar ao Ministerio do Interior a dar prioridade á instalación do posto da Garda Civil en Barbadás. Que razóns argumentamos para discrepar? A primeira, o tema, como ben destistes, xa foi aprobado no pleno do 2023. Polo tanto, non achega ninguna novidade nin contribúe a solucionar os problemas actuais da policía local. Segundo, o Concello ten competencia na policía local, pero non ten competencia para dicirlle ao Ministerio do Interior o que ten que facer e en que prazos. E terceiro, este punto que vai facer é desviar a atención do tema sobre o que sí hai competencia, como que o Concello a mellora do cadro de policía e os medios que precisan para facer o seu traballo. En definitiva, nos estamos de acordo con todos os puntos da moción, agás co punto 3 que solicitamos que se retire para poder votar a favor. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Bueno, pois interveñou, agora mesmo teño 3 minutos. Intentarei sucintamente. Mire, creo que hai que facer unha reflexión e un relatorio de toda a situación da policía local ao longo destes anos. Ata hai 12 anos había 3 efectivos da policía local. 3. Foi unha moción do Partido Socialista que sí que se aprobou e despois se efectivizou a que traída a este pleno, e vostede era concelleira xa daquelas, para que se incorporaran eses efectivos cando xa estaban contemplados na RPT. Pense vostede, doña Chelo, e Partido Popular, que hai unha taxa de reposición que está estipulada por lei nos efectivos dos corpos de seguridade do Estado. Señor Rajoy deixou en 0,75 a taxa de reposición, é dicir, que cando se xubila un efectivo ou unha efectivo, pois pódese repor 0,75. Actualmente, gracias ao goberno socialista, está nunha taxa dun 25, pero esa taxa é de obrigado cumprimento. Por lo tanto, mentras non haxa xubilacións neste Concello, non se pode ampliar a plantilla, teóricamente. Por lo tanto, non sería viable. Dito eso, este Concello, desde que gobernamos tanto en coalición co Bloque Nacionalista Galego como con Democracia Orensana, sempre, tanto nos meses de verán como nos meses de inverno, bueno, verán,
vacacións de verán como Nadal, houbo efectivos de auxiliares de policía local, cousa que non ocurría antes. Vostedes trouxeron no seu día a un plenario a necesidade da existencia dun armero, é certo, pero incorporouse no seu momento por este goberno, cousa que o Partido Popular, gobernando 28 anos, desde 20 anos ao mellor, non había armero. Acordouse que a Policía Local, en común, un acordo, o pago das horas extras, nunha contía suficiente e axustada, cousas que vostedes non fixeron. Tamén se melloraron as súas condicións laborais e económicas a través da RPT, todas. Había unha insatisfacción xeralizada en relación a esa materia. Mire, por outro lado, eu convidos a que revisen as actas da Xunta Local de Seguridade. Vostedes nunca lle dan crédito ao feito dun documento oficial. É certo que hai actos vandálicos, que hai roubos, porque isto non é unha illa paradisíaca e, polo tanto, sí que hai violencia, sí que hai delincuencia, sí que hai actos vandálicos, pero están dentro dos marxes que son invexables a nivel europeo, a nivel España, e a nivel Galicia e a nivel provincia. Incluso se solventan moito máis delitos que había algúns anos. Por lo tanto, nese ámbito estamos nunha boa situación. Que todo é mellorable, seguramente que sí, que traballamos para eso tamén. Por outro lado, hoxe ou mañá publicarase o pliego en relación á adquisición dun novo vehículo da Policía Local. Mire, puden haber dito que non era por renting, pero penso que non. Gustaríame velo porque na pizarra que tiña a señora interventora no seu momento desde hai varios anos poñía renting vehículo policía local. Entón, a mellor nun momento determinado interpretei mal, pero sempre se falou de renting. O vehículo vai ser adquirido vía renting. Puden equivocarme. Ao falar podes un equivocar, pero a idea sempre foi renting. A ampliación dun efectivo máis, pois xa nos chamou a Academia Galega de Seguridade e xa está tramitado e solicitado na Academia Galega de Seguridade. Un para este ano. Despois, non sei canto tempo me queda. Xa me pasei. Corto. E despois falarei do tema da Garda Civil, se me permiten. Moitas grazas. Don Ramón está no uso de palabra. Sí, perdón. A moción é do PP, está o Partido Popular no uso da palabra. Nosotros lo que pedimos es, ya sabíamos que hay un efectivo para la RPT, ¿vale? O sea, eso. Nosotros lo que estamos pidiendo en la moción es que para el presupuesto del año 2025 se ponga un efectivo más en la RPT, porque lo que nos decía la policía local es que ellos, teniendo 8 efectivos, ahora mismo son 6. Si entra uno serían 7, pero aún así no pueden hacer, no pueden patrullar en pareja. Entonces, muchas veces con los vehículos que tienen, los medios que tienen, pues uno va conduciendo, o sea, la misma persona, el policía va conduciendo con el móvil en la mano, o sea, tiene que llegar urgentemente pues a tal. A ver, entonces, realmente, pues lo que decimos es que los vehículos sean adaptados a las necesidades que hay hoy y que realmente, pues, a ver, si metemos otro efectivo más para el 2025 en la RPT, serían 8 las personas que patrullasen Barbadas, y sí podrían hacerlo en pareja, porque contado por ellos mismos, a muchos de los que estamos aquí, en varias, son muchos años los que llevamos pues oyéndolos, que muchas veces pues tienen riesgo al ir uno solo, aún pues que haya alguna situación de peligro y que se encuentren que hasta que llega la Guardia Civil, porque también está bajo mínimos, todos lo sabemos, pues hasta que esperan a la patrulla de la Guardia Civil, se encuentran que no saben si entrar, si actuar, si no tal, y ellos mismos, por su posición de policías, ustedes saben que si usted es policía va a tener que salvar a la persona que está en riesgo y poniendo en riesgo su propia vida. Y de esta manera, si metemos un efectivo más, siendo 8 los agentes, pues realmente podrían patrullar de 2 en 2. Lo del renting, se lo cojo por donde usted dice, es un error humano, pero sí lo dijo y miré el acta y efectivamente por renting, vale. Nosotros a lo que vamos eso, tenemos que hablar de futuro. Usted siempre va
hacia atrás en los años, vamos a ver, que llevan gobernando 10 años, señor alcalde, llevan gobernando 10 años. El Partido Popular, usted siempre dice que hubo auxiliares. Mire, Antonio, el policía, y voy a poner nombre, que ahora mismo está en Orense, él entró aquí gobernando el Partido Popular de auxiliar. Entró de auxiliar. Entiende, ya estaba de auxiliar y después entró ya directamente. Ya pongo nombre, porque siempre dice lo mismo, que el Partido Popular no tenía auxiliares. Sí tenía auxiliares en verano. Vale, sí se contrataban auxiliares. Entonces, no vuelva a eso. Y aparte, sigo diciéndole, hable en futuro, que la corporación hable en futuro, no hablen en lo que es, llevan 10 años sentados en estas sillas, gobernando para todos los vecinos y siempre van, ya termino, señor alcalde, y siempre van hacia atrás. Nada más, señor alcalde. Grazas a vostede, doña Chelo. Ten a palabra a moción do PP. Ten a palabra vostede, don Ramón. Sí, simplemente corroborar a exposición que fixo dona Nuria pro BNG, que estamos totalmente de acordo, a moción é moi válida, pero claro, meter aquí no punto, estamos falando da policía local e do que ten todo competencias do Concello, estamos metendo o tema do posto da Garda Civil, a día de hoxe non sabemos como está nin como non, entonces nos pedimoslle para votar a favor que ou retiren este punto, ou senón que inclúan cando menos o tema de que sempre e cando non supoña coste ningún para o Concello, porque eu sei o que se aprobou naquele pleno estaba sobre a mesa o tema de pagar un aluguer. Entonces, pois, nós non podemos votar a favor desto se o presentan así. Entonces, ou fan ou poñen eso, aparte tamén o de solicitar o tema da Policía Nacional. Ou senón, o retiran e nos votaríamos a favor. Senón, pois, teremos que votar, pois, non sei tal. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Don Daniel. Outra vez dispone a segunda. Pero podes aproveitar o tempo tamén. Non, pero podes aproveitar e sumar aos 3 minutos. Non Daniel nada. O Bloque Nacionalista, entón. Bueno, no reiterar o noso apoio á moción, creemos que é moi necesario por reforzar o cuadro de policía local, adecuar os seus medios, tanto humanos como materiales, pero seguimos insistindo en que hai que retirar o punto 3 por as razóns antes comentadas. Por a miña parte, nada máis, simplemente eso. Nada máis. Moitas grazas. Pois entón tocalle a vostede. Ten 3 minutos. Gracias, señor alcalde. Bueno, antes de nada, e aproveitando que sei que nos están vendo os axentes da Policía Local, bueno, pois, desde aquí o noso agradecemento pola súa labor. Coincido no espírito da moción. Son xustas as reivindicacións que teñen. Hai que deixar claro que eu sempre creo que a corporación, todos, en xeral, estamos en continua escoita das súas inquedanzas. Tamén, de paso, pois, agradecer e facer un recoñecemento ao auxiliar administrativo, que ten unha carga de traballo tamén tremenda na Policía Local. Bueno, ben, con respecto ao contido da moción, pois, como ben dixen, en xeral, pois estamos de acordo, pero teño que facer uns cuantos matices. Primeiro, cando falen vostedes de graves problemas de seguridade, pois vostedes xeneran unha alarma social innecesaria. Porque, como ben dixo o señor alcalde, na Xunta Local de Seguridade, na que eu participo tamén, que vostedes teñen acceso a esas actas, pois corrobórase que o índice de delincuencia en Barbadas non é precisamente máis elevado que a media. Por certo, puntualizo que a maior parte dos delitos son de índole digital. Por eso, se hai algún aumento, son de índole digital. Ben, con respecto ao ratio, famoso ratio que se fala de policías por número de habitantes que ven dadas por recomendacións, non hai un criterio establecido ao respecto que sexa pois homoxéneo. Estamos falando de que, por exemplo, a Unión Europea recomenda 1,8 policías por cada 1000 habitantes, a Federación Española de Municipios e Provincias 2 policías por cada 1000 habitantes e outras fontes 1 policía e medio. Pero isto ten trampa, porque, señores e señoras, vostedes falan aquí de 18 policías é algo demagóxico. 18 policías hai que ter en conta contando os diversos corpos de seguridade que actúan no Concello. Léase, Gardia Civil e Policía Local. Entón, non, un plantel de Policía Local 18 sería se non tuveramos o apoio da Policía Local. Aquí. Ben, como non sei se dixo o alcalde, pero, bueno, vehículo ese, pois, de renting, e aparte, vostedes saben, e senón, pois,
non teño problema ningún en darlle esa información. Nos, en setembro tuvemos unha reunión co director xeral de Emergencias Interior e puxémoslle sobre a mesa pois esta petición dun vehículo para a Policía Local e non é competencia exclusiva das Dirección Xeral de Emergencias Interior, sí que é competencia tamén da Dirección Xeral de Administración Local, que é a que proporciona vehículos a través do Fondo de Compensación Ambiental. Eu por matizar as cousas técnicas, o alcoholímetro. O alcoholímetro hai un municipal e outro cedido pola Guardia Civil. O cedido pola Guardia Civil devolveuse a Guardia Civil para calibrar, aínda está sin calibrar e non se foi entregado. Outro, que é o municipal, está pendente de calibración e este concelleiro está buscando empresas para proceder a actualizalo. Bueno, con respecto aos acordos, pois, efectivamente, como vostede dixo, a Academia Galega de Seguridade Pública pois, convocou isto e xa se transmitiu o interés deste Concello para convocar ese prazo da Policía Local. Tamén teño que decir que como socio de goberno estamos nun debate, un debate continuo e sí que estas inquedanzas de necesidade de personal pois se transmiten e se van a levar a cabo. E por último, solamente porque é importante o tema das comunicacións. O tema das comunicacións, bueno, pois, si queren, fagolle chegar unha copia do convenio que estou negociando con... Bueno, negociando non, basicamente. É un convenio que se vai asinar entre este Concello, Retegal e Antega para proporcionar de terminais digitais que xa se están utilizando desde o Servicio de Protección Civil, terminais digitais Tetra, para ter intercomunicación, non só a nivel municipal, sino tamén a nivel autonómico, e pasa dos 700 euros ao ano que viñamos gastando en repetidor analóxico da Policía Local de Protección Civil a un custe de 2.300 euros ao ano, pero incluindo que os terminais son en concepto de cesión, é dicir, non gastamos nos terminais. Se hai algo que me quede por aí, pois xa o direi despois. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias a vostede por dar unhas explicacións tan polo mío. A moción era do PP, ten 1 minuto. Cando vostede queira. Comezamos. Bueno, borramos. Yo creo que el único que hizo un apunte, bueno, el bloque quiere que quitemos el punto 3 y el señor Padrón quiere que incluyamos para que me aclare. Lo de la Policía Nacional y... Tampouco depende de nós, se unha cousa non depende de nós. Pero que fale un. Que fale un do PP, por favor, ou unha. Nós estamos a favor de todo o tema da Policía Local. Pero como meteron aquí o punto 3 da Guardia Civil, que non sabemos como está o tema, nos dixamos claro que daquelas non estábamos a favor, sempre e cando O micro, Ramón, o micro. non pagase Non pagase, non tivera ningún coste para o Concello, que daquelas aprobouse que iba incluído un aluguer que se iba a pagar por parte do Concello porque era a condición que puñía a Garda Civil, nós non podemos votar a favor deste punto. Entonces, ou modifican, se que vostedes están a favor de que o Concello non poña un duro. Pero Ahora, que é o concreto? o concreto sería estar ao Ministerio do Interior a dar, se que o manteñen, estar ao Ministerio do Interior a dar prioridade á instalación do posto da Garda Civil en Barbadás sempre e cando non supoña un coste algún para o Concello económico. Ou instar tamén ao Ministerio do Interior a posibilidade da extensión da Policía Nacional ao Concello de Barbadás. Que son dúas. Eso é o noso. Para o deles... Entienda el Partido Popular. Ellos quieren que lo retiremos y usted quiere que añadamos. No, se o retiran tamén estou de acordo. Vamos a ver, doña Chelo. Eu xa o expliquei. Isto está falando, ele está facendo unha proposta. Estamos aclarando como aclarou antes dona Maga. É fácil. Se o retiran o Bloque Nacionalista se o retiran tamén nos vale. O Bloque Nacionalista pretende que se retire o punto número 3 porque consideran que a Garda Civil non debe estar aquí, por decirlo de algún xeito, o mellor estar outros efectivos de corpos de seguridade, como pode ser a Policía Autonómica, estou interpretando a súa sensibilidade, vai un pouco por aí. E o Partido Galego que pretende que se engada, que se estude a posibilidade, primeiro, de que veña a Garda Civil, pero sempre cando non tiña custo para o Concello, ou que veña a Policía Nacional. Son un pouco sensibilidades diferentes. Entón, vostede ten que decidir que é a ponente. Que bueno, se retiran ese punto, xa estamos todos contentos. contentos. Son sensibilidades diferentes. Non podemos aprobar. Tal como está escrito, non podemos aprobar.
Non é así, son Líder. diferentes. A ver, tempo de reflexión, por favor. O sea, creo que O título da moción. En función de los 6, pues quitamos el punto 3. Nosotros no Muy bien. ningún problema. pois xa está. Retiran o punto 3. Perfecto. Ui. Interviña... Doña Chelo tiña ainda un minuto. Estaban debatindo sobre que facer cas en emendas. Entón, ten un minuto ainda para falar. Realmente... perdón. A ver, nosotros realmente, viendo toda la... traemos esta moción por el tema de la policía local, que realmente es a lo que hoy le damos prioridad por el tema de seguridad vial, por el tema de lo que ellos nos han comunicado, de todas las deficiencias que tiene, como bien decía el señor Daniel Rey. A ver, que realmente pues sí hay unas deficiencias. Ahora mismo el señor alcalde dice que realmente uno de los coches ya se va a... Dixen que entre mañá pasado se publicaría o pliego. Vale, y Vai a después... 4 anos. Vale, y después pues puede haber una subvención también. Entonces, ese punto, el último punto que nosotros traíamos, que los dos vehículos se repusieran, tanto uno por la licitación y otra por el tema de la subvención de la Xunta, pues entendemos que realmente, a ver, si es así, todo lo que estamos pidiendo ahí, estamos todos de acuerdo. Entiendo que sí. Vale, y nada más. A ver, no coincido con lo de nosotros trajimos lo del punto de lo que es el cuartel de la Guardia Civil. Vale, no, ya termino. Incluyendo por lo que se había aprobado en su momento, pero nada más, si ese punto hay que quitarlo, nosotros lo quitamos y punto. O sea, tampoco lo que queremos es que salga adelante Chelo. ahora mismo el tema de la policía local. Ben, agradezo yo. Pero eu vou falar tamén e vou facer unha exposición relativamente detallada sobre o tema da situación do posto da Guardia Civil. Perfecto. A ver, en primer lugar, decir que levamos tempo traballando en relación ao vehículo de renting. Fixen eu xestións persoalmente co Concello de Carballo, co xefe da Policía Local de Carballo, xa hai meses, e fixos tamén o xefe da Policía Local, o oficial xefe. Localizar un pliego ou a empresa que se adique especificamente a equipar vehículos de corpo de seguridade non é doado. Un día coincidiu que buscando en internet, navegando en internet, apareceu unha noticia do Concello de Carballo e aí vin que sí que había unha empresa que en Galicia que sí que se dedica ao renting de vehículos da Policía Local e do Corpo de Seguridade, porque non é nada doado. Eu previamente fixen xestións tamén aquí con concesionarios para ver cales podían ser as condicións, un pouco de todo. É complexo, non sei se vostedes o saben, pero é complexo. Bueno, finalmente había que arbitrar o pliego, ver as características técnicas, as características do vehículo que precisa a Policía Local, non só as características do vehículo, sino tamén de equipación. E confirmar que tanto don Daniel Rey como a min fomos no mes de setembro a Santiago, reunímonos co director xeral de emerxencias e interior, plantexando precisamente o que é a equipación das comunicacións e tamén a equipación dun vehículo novo. Despois falei eu personalmente tamén ca directora xeral de Administración Pública e díxome Administración Local, perdón, e dixo que probablemente ao longo do primeiro semestre, un pouco antes, sería a subvención, creo que en concurrencia competitiva, sobre o Fondo de Compensación Ambiental. Falei personalmente con ela. Pero con eso estamos. O vehículo debe sair do renting mañá, pasado, legos están pechados, e faltaba o que era a fiscalización da interventora. Pero foi un traballo
complexo porque é algo moi específico e moi especial. Ben, en relación a eso non teño moito máis que engadir. É dicir que outro día chamouse a atención fora do pleno porque non se deben nomear os nomes ou mencionar os nomes de efectivos de Corpo de Seguridade. Eu agradezo que todos respetemos eso. Que a min chamouse a atención e creo que eu aprendín e creo que debémoslo saber todos. Ben, tema Garda Civil. Esta é unha carpeta, vou ser relativamente extenso, entón, se queren, intento abreviar, pero o tema da Garda Civil, do posto da Garda Civil, xurdiu a raíz dun comentario que se me fixo nas festas da Valenzá, nas últimas grandes, por parte dun teniente da Garda Civil. Eu en aquel momento vino francamente complexo e complicado. A verdade é que o que me plantexaba, dixen, carai, traer o cuartel de Santa Mariña ou instalar aquí un cuartel novo, un posto novo, en Barbadas non debe ser doado. Pero bueno, traballamos no asunto e finalmente houbo, non vou poñer nomes tampouco porque son efectivos, houbo un teniente coronel, creo que é, que se dirixiu a min e eu dirixime a él plantexando o tema, estudiando o tema. E o que se nos comentou era basicamente que había que ubicar un local que tivera boa mobilidade, boa accesibilidade para poder atender toda a demarcación. Igual me olvido de algunha cousa, porque é un traballo extenso. Toda a demarcación. E que tiña que reunir aproximadamente como 500 metros cuadrados, porque se pretendía instalar aquí non só o posto da Guardia Civil, sino tamén, quero recordar, a comandancia, que se chama así. Estou a lembrar que se chama comandancia. Ben, traballouse neso, buscáronse locales, e finalmente houve unha persoa que se dirixiu a min na Casa de Cultura para ofertar un local. Fomos velo, chamouse evidentemente ao posto da Garda Civil, a comandancia da Garda Civil aquí, veu todo o staff da Garda Civil de Ourense e posteriormente veu unha técnico, unha aparelladora, o arquitecto, non recordo, para ver esas instalacións. Esas instalacións pareceronlles ben, susceptibles de cambios. Había que ampliar un local, había que ter algunha superficie máis para cubrir uns espacios e uns garaxes adicionalmente. Ben, estas xestións fíxose tamén en colaboración cunha inmobiliaria, porque o Concello non se vai por a buscar solares. De feito, sí que creo que a aparelladora municipal fixo algunha chamada a algún local que se localizara como posible ubicación. Creo lembrar, non estou agora completamente seguro. E había dous locais que estaban no fondo, ao carón do Parque dos Patos, na Rúa dos Salgueriños e na Rúa dos Carrís, pero non lle gustou a Garda Civil. Despois hubo outro ofrecemento por parte de outro empresario deste Concello, non vou dicir onde estaba ubicado, pero non era diáfano, non tiña luz de abondo, non tiña luz natural. Pois ben, sí que veo a técnica da Garda Civil aquí a Barbadás, fixo un proxecto, e, bueno, seguindo as instruccións, basicamente, desa técnico, pois, as persoas que estaban vinculadas a ese local fixeron un traballo, chamémoslle un traballo. Ben, despois de visto que a Garda Civil sí que quería vir para aquí, e hai un escrito por parte da comandancia, creo que mando de operacións Zona Galicia, Comandancia de Ourense. Hai un escrito firmado polo teniente coronel actual no que se indica que a Dirección Xeral da Garda Civil autorizou o cambio de sede por considerar o inmoble ofrecido, que é ese que vostedes saben, todos e todas saben, que era o parecelles adecuado, parecelles axeitado. Ben, problemática. A problemática xurde no momento en que o Concello, como ben dixo don Ramón, ten que pagar o aluguer dese local. O Concello de Barbadás non ten suficiente solvencia económica, por decirlo de algún xeito, para pagar ese local. Podía ser agora mesmo. Isto evoluciona, o mercado evoluciona, e sabemos que os mercados están tensionados, que van á alza, os alugueres igual.
poden ser 3.000, 3.500 euros ao ano, non sei se incluso 4.000. Agora estou falando por falar, por facer unha aproximación dun baremo, perdón, ao mes, dun baremo mínimo máximo, 2.800, 3.000, 3.500, non o sei, pero asumir 3.000 euros ao ano, pois agora mesmo son 36.000 euros, se foran 4.000, pois serían 48.000, e así sucesivamente. O Concello de Barbadaxo, se non ten esa capacidade para poder pagar 3.000 mes, dixeno despois, rectifiquei, entre 36.000 e 50.000 euros ano. Non temos esa capacidade, esa solvencia económica. Chamemos de solvencia non, liquidez económica. Entón, fixen xestións, aquí teño os escritos tamén, co Ministerio, bueno, está traballando estou traballando eu, coa subdelegación do Goberno, co delegado do Goberno en Galicia que está facendo xestións, e tanto a subdelegación como a delegación do Goberno en Galicia teñen moito interés porque se veña o posto da Garda Civil aquí a Barbadas. En ese ámbito se está traballando. Incluso, cando se viu a que era imposible por parte do Concello de Barbadas de facer o pagamento dese aluguer, fixen xestións co Ministerio de Facenda, con José Antonio Hernández de Toro. E vou ler o correo, en algún momento incluso podemos facilitar esa documentación. Un escrito meu, é un folio completo. Sí, un folio completo. Un folio medio. Si queren, un momento de conclusión. Un folio medio. Aquí expoño a situación e a resposta do asesor do Ministerio é: hemos recibido su carta explicándonos sugestiones para el cambio del puesto y comandancia de la Guardia Civil a la localidad de Barbadas y las circunstancias del mismo, buscando brindarle la respuesta más eficaz a los objetivos que tienen y entendiendo que la razón de su escrito es buscar la financiación del inmueble al que se trasladarían las instalaciones de la Guardia Civil. Lo que creemos que tiene que hacer es trasladar su solicitud y negociar un acuerdo con el Ministerio implicado, que en este caso es el de Interior. O sea que volvemos al Ministerio de Interior. En concreto, a la Gerencia de Infraestructuras y Equipamiento de la Seguridad del Estado, GIES, el organismo autónomo encargado de la gestión, venta y subasta de inmuebles y solares del Ministerio del Interior. Son los ministerios competentes en cada actuación los que deben plantear sus propuestas e incluirlos en las envolventes presupuestarias de cada departamento para que lleguen a Hacienda a la hora de confeccionar los presupuestos. La iniciativa en este caso es del Ministerio del Interior, no de Hacienda. Resumindo, que ten que ser o Ministerio do Interior o que lle faga unha proposta de envolvente presupuestaria que venga a decir: mire, pónganme este dinero aquí para este alquiler, por decirlo de algún xeito. É dicir, que sexa o Ministerio do Interior que autorice ou que lle indique ao Ministerio de Facenda que pague este traslado e este aluguer. Bueno, o Ministerio do Interior, despois de moitas xestións co subdelegado e co delegado da Xunta de Galicia, e aquí el ten unha confianza grande co delegado, conseguimos, eu chamei varias veces a este señor, por certo, por teléfono, e ao final dignos que o Ministerio de Facenda e o Ministerio do Interior, mellor dito, o Ministerio do Interior non está disposto a alugueres. Non quere alugueres. É pagar para non ter propiedade. O que lle ocurra a moita xente, é dicir, o Ministerio quere propiedades. Non indícanos que queren unha propiedade, non queren pagar o aluguer. Chegado a este punto, o que se fai é falar os xoves da semana pasada, non, o anterior. Chegamos a contactar a través do delegado do Goberno con Mario González Colorado, creo que é. Ainda lle enviei hoxe un correo electrónico. Por qué? Pois porque o señor Bertillo, teniente coronel da Garda Civil, ante a imposibilidade de poder financiar por parte do Concello aluguer, veu aquí a reunirse co alcalde para indicar se había algunha posibilidade de que o Concello achegara un solar para a edificación dun posto novo de 1.000 metros. Eu dixen nese momento, dudei de se o había ou non o había, pero fun onda técnico municipal a preguntarle. E ao día seguinte facilitoume unha ubicación. Ubicación que está na área de reparto número 4, moi perto do local que se ofreceu inicialmente a Garda Civil para aluguer, que está detrás das oficinas municipais. Un solar que é propiedade municipal. Quero recalcar o de que é propiedade municipal. Desde hai tempo. Este solar está aquí, é este,
Está na esquina xusto detrás das oficinas municipais. Exactamente, do outro lado da calle por arriba. Di o informe, se solicita, está en castelán porque hoxe enviei-no a Madrid, ao director xeral de planificación, que ademais está no GIES, participa no GIES, subdirector xeral, perdón, porque despois ao mellor hai algún erro pola miña parte. O subdirector xeral de planificación ou de planeamento, que ademais está no GIES, no gestor de infraestructuras de seguridade de equipamentos do Estado. Reunímonos con el unha hora, máis ou menos, prácticamente, trasladándolle esta situación, pidíunos este informe e relato a situación do informe. Se solicita por parte da alcaldía informe sobre o estado actual e despois explico por que quero ler o informe. Se solicita por parte da alcaldía informe sobre el estado actual de la AR4 y el técnico municipal, emite el siguiente informe. Según descripción catastral, la actual área de reparto R4, aquí está o dibuixo, ten como siguientes titulares. Estos que fueron aquí, non o vou dicir. Non é procedente, vostedes teñen acceso á documentación. Consultado el Plan General de Ordenación Municipal, os terrenos forman parte del AR2. Creo que pon R2. AR4, perdón, R4. Aprobada en Junta de Gobierno Local el 13 de septiembre de 2007. Recalco a data, 13 de septiembre de 2007. La aprobación definitiva de la Junta de Compensaciones del área de reparto inscrita en el registro de entidades urbanísticas colaboradoras de la Xunta de Galicia con el número 3607 del 17 del 10 del 2007. Tercero, de esta área al Concello de Barbadas el 10%. Tercero, de esta área al Concello de Barbadas el 10% de aprovechamiento urbanístico y suelo dotacional y zonas verdes, además de viales. Falta unha palabra aquí, que falta de corresponde. Acordándose entre las partes colaboradoras la siguiente distribución. Aquí en un mapa, en la cartografía está la distribución. Cuarto, actualmente se encuentra pendiente del informe de la Consellería a la propuesta presentada para su aprobación definitiva. Por lo tanto, esto mandouse hoxe a MG Colorado. Buenos días, estimado subdirector general. Soy José Carlos Valcárcel, alcalde de Barbadas en Ourense. Mantuvimos una reunión el día 23, en relación al asunto del encabezado y quedamos en que remitía informe del Servicio de Urbanismo sobre la situación del solar propuesto por el Ayuntamiento. Acompaño el documento solicitado. Aí está. Eu chamei no hoxe, non me colleu o teléfono, chamei nun móvil, que tamén o teño, non chamei no fixo. Coméntame que estaba en 3 actos, por lo tanto, se non é mañá, é pasado, porque mañá estou en Santiago. Esta é a secuencia de todo este asunto, Hai algunha persoa que con testigos diante, neste caso o señor secretario, me acusa de que eu non quero traer o local á instalación da Garda Civil para aquí, para Barbadas. Insinúan ou din que eu non son transparente, insinúan ou din que eu son corrupto, porque precisamente o cambio de ubicación do alugueiro ou do aluguer nesa ubicación a un área de reparto dun solar que é propiedade do Concello, eu levo un beneficio económico. Como poden ver vostedes aquí, quero falar de todo isto e deixarlo meridianamente claro, como poden ver vostedes aquí, neste documento, esta área de reparto do ano 2007 foi aprobada en Xunta de Goberno Local o 13 de setembro do 2007. Remitiuse inscrita no Registro de Entidades Urbanísticas Colaboradoras na Xunta de Galicia 3607 no 17 de outubro de 2007. Son alcalde desde o ano 2015. Esta área de reparto está en desenvolvemento, está pendiente de que a Xunta de Galicia a aprobe. E o chan é noso. É noso. Entón, todos estes comentarios quero deixalos meridianamente claros e quedan aquí documentados de onde está este chan e desde cando está este solar noso e cando se fixo, cando se creou esta área de reparto. Así. E a situación é esa. Esta persoa, non lle vou poñer xénero porque tampouco é cuestión, aínda acudiu estes días a reunirse co teniente coronel Berguillo para saber se era certo que a Garda Civil non quería ese local. O teniente coronel dixolle que pola Garda Civil non había ningún problema en ter esa ubicación. Claro que non. A Garda Civil, pero non é quen decide a Garda Civil sobre onde se ubica. A Garda Civil fai unha proposta.
E sí que gusta ese local. E a nós tamén. A nós tamén nos gusta ese local. A cuestión é o do financiamento. Desde o momento en que o Concello de Barbadás non ten disponibilidade económica para financiar ese local, intentamos que o financie o Ministerio. E o Ministerio non quere. Nin máis, nin menos. Por certo, tamén hai outra cuestión aí que quero aclarar, porque sí que se comentou. En algún momento se me trasladou que a persoa propietaria dese local quería vendelo ou optaría ao mellor pola venta se lle pagaba un importe que esa persoa consideraba xusto. O importe estaba en €500.000. En €500.000. Evidentemente o Concello non vai a pagar €500.000 por ese local. E aquí sí que se analizou, houve unha proposta por parte de algunha persoa que traballa no Concello de que hai dúas áreas de reparto, unha que é esta, na que está ubicada ese solar, e outra que está ubicada perto do edificio Carrajo. E facer un intercambio, dicir, como ten un nome, unha permuta, exactamente, unha permuta deses terreos, deses dous terreos que menciono, por ese local, que despois quen quixera que desenvolver aí, ou que se considerase desenvolver. Isto foi unha elucubración que houbo, pero non é viable. Non é viable porque primeiro ten que salir a subasta, se non é así, se non me equivoco, coa licitación. Segundo, ten que haber uns informes dos técnicos municipais, tanto de urbanismo como de intervención, se non me equivoco, e tamén de secretaría, e non se asusta a legalidade. Non se asusta a legalidade. E creo que por aí tamén vai enfocada a posibilidade de que eu, supostamente, porá percibir unha compensación por iso. Unha compensación por iso. Evidentemente, iso desbotouse. O que si é certo é que tamén se lle pediu aos técnicos de urbanismo que fixeran unha valoración do custe ou do prezo metro cuadrado de esa superficie. E había unha diferencia bastante considerable entre por páxinas de como se chama? Non vamos poñer nomes, de inmobiliarias online. Había unha horquilla relativamente importante. E eu si preguntei se nun momento determinado era viable ou ese local podía chegar á horquilla máxima. Preguntei. Dixo, bueno, pois hai que facer un estudio que, por lo visto, teñen os técnicos municipais teñen un programa para facelo. E esa é a realidade deste asunto. Dito eso, a persoa propietaria dese local ofrecinlle a posibilidade de reunirse comigo e co Tenente Coronel conxuntamente. Bueno, pois foi esa persoa directamente a falar co Tenente Coronel, e o Tenente Coronel recibiu a esa persoa gustosamente, como pode recibir a calquera outra cidadán. Pero quero matizar e deixar claro que a Guardia Civil sí que lle gusta ese local, a nós tamén, pero a imposibilidade está na economía. E, de feito, olvidaba outra cuestión máis. De feito, o Tenente Coronel, cando plantexou a posibilidade de construir unha edificación nova para ese posto, falou da implicación do Ministerio do Interior e que tamén se encargaría el personalmente de xestionar coa administración provincial financiamento, e nós tamén, por suposto, e coa Xunta de Galicia. Por que falaba da administración da Xunta e da administración provincial? Pois porque, evidentemente, o posto redundará en que este ubicado aquí, pero non só atenderá a veciños e veciñas de Barbadás, sino que atenderá a unha demarcación establecida pola Garda Civil e que son outros concellos. Por iso se falaba de todo eso. Bueno, pois, isto está trasladado todo elo ao subdirector xeral de Planeamento para o seu análisis. Se conseguimos financiamento para o que é o posto en aluguer, pois benvido sexa. Non temos que esperar X tempo a mellor a que se construa. Se non o conseguimos, pois temos que optar pola segunda liña. E agora mesmo, posibilidade de financiamento para o aluguer non hai, a non ser que podemos xestionalo ca Diputación.
porque é un asunto que a Deputación é coa Xunta de Galicia, porque é un asunto que sí que atinxe a moitos concellos. Non sei se ahora mesmo son 7, 8, 10 concellos os da demarcación. Esa é a situación. Igual se me escapa algo, non sei se podes matizar algo máis, pero creo que non, creo que o dixen todo. Simplemente aclarar que, desde logo, a boa recepción por parte do Ministerio e en ningún momento se nos cerrou unha posibilidade da financiación, que eu creo que é o máis positivo, porque sí que están abertos, pero evidentemente tamén nos deixou moi claro que eles o que queren é, si gastar o diñeiro, ter propiedade, non invertir en alugueres. Eso sí nos lo deixou moi claro. Unha cuestión máis que sí que me olvidaba. O subdirector xeral de planificación tamén xestiona fondos europeos. Entón, por exemplo, o centro transfronterizo, creo que se chama, de Tui, foi financiado con eses fondos. Entón, falou literalmente, isto sí que é literalmente, de ver o encaixe desta obra, desta edificación nos fondos europeos, nos programas europeos. En eso estamos. En eso estamos. Non sei, se queren facer algunha pregunta ao remate do pleno, ainda que eu teño algo de presa, poden a facer. Creo que expliquei todo. Todo. Quedou claro, non? O mellor, en lugar de facelo aquí, pero creo que é máis transparente, que estean todos os concelleros e concelleras, que facer unha xunta de voceiros. Queda transmitido de viva voz, queda registrado para o público e queda en acta. Queda en acta. Mellor omitín algo, pero creo que está todo. Así, é que seguiremos traballando precisamente para ese posto da Garda Civil, porque consideramos que é a mellor resolución para este concello, non só para este concello, sino para a demarcación en xeral. É que non dixen ninguna cousa en relación ás acusacións que se me vertiron, non? Pois procedemos á votación. Votos a favor desta moción. Si está retirado da Garda Civil. Unanimidade. Pasamos, a ver, despois de todo este papeleo, a ver se atopo a orde do día, sí. Expediente 510, moción do PP solicitando a creación dun servicio de asesoramento técnico de vivenda en Barbadar. Quen intervén por parte do Partido Popular? Yo. Ten 5 minutos. Con esta moción traemos a esta corporación municipal o compromiso de todos os grupos políticos que forman parte do Pleno, especialmente os do Goberno municipal, en materia de vivenda para defender a autonomía municipal e mobilizar todos os recursos disponibles para satisfacer as necesidades da nosa poboación para potenciar e implementar a Oficina Municipal da Vivenda, encargada de prestar un servicio público integral e gratuito á ciudadanía en materia de vivenda. Sería un servicio de asesoramento técnico sobre os programas de axudas e bonificacións fiscais en materia de vivenda tanto autonómicas, estatais e europeas, dirixidas a particulares, comunidades de propietarios e empresas, como axudas para adquisición de primeira vivenda, bono alugueiro da mocidade, incentivos fiscais para a compra de vivenda, incentivos fiscais para aluguer de vivenda, reformas de accesibilidade, actuacións de corrección de impactos paisaxísticos, axudas... Perdón, un segundo. Se me borró. Axudas para de corrección de impactos paisaxísticos, axudas para fomentar a utilización de madeira en vivendas. Sería un servizo fundamental que se puxeron en marcha concellos en conxunto como San Cibrao e Pereiro de Aguiar para concellos de menos de 10.000 habitantes, que non é o noso caso, que abrirá as portas no mes de febreiro. Unha ferramenta que os nosos veciños demandan cada vez máis, xa que Barbadar é un concello dinámico e social, localizado moi cerca de Ourense e que ten que invitar a seguir vivindo e investir ou a vir de novo a este concello de distintas formas, que seguro ia axudarlles moito dispor de persoal especializado que lle aconselle e informe das distintas subvencións e axudas disponibles para acceder a alugueres, mercar unha vivenda tanto en edificacións de nova construción como de segunda man, autopromoción e rehabilitación.
Por poñer un exemplo, o plazo de presentación das axudas da Xunta comeza o 27 de xaneiro e duraría ata 15 de outubro de finales deste ano. Polo tanto, sería preciso realizar os trámites con certa presa e correr o risco de que se esgoten as partidas presupuestarias. Polo tanto, sempre vai ser de moita axuda atoparse ben informado pola Administración que se atopa máis preto. Os acordos serían instar o Grupo de Goberno a pôr en marcha dito servizo, dado que tamén ía no seu programa electoral, así como do Partido Popular, e creemos firmemente que agora é o momento. Segundo, se fose preciso buscar alianzas en conxunto con concellos, pomos exemplo, señor alcalde, como Verín, Barco, Carballino, que son máis ou menos dos nosos habitantes, de unha poboación similar para poñer en valor os coñecementos de técnicos especializados nesta necesidade. Esa sería a moción que traemos. Bueno, estuvimos viendo estos días como concellos van a salir ayudas para concellos de menos de 10.000 habitantes, para jóvenes de menos de 36 años. Entonces, lo que hicimos fue realmente en el programa del Partido Popular como en el programa del Partido Socialista, se llevaba en su momento crear una oficina, no oficina, a lo mejor pues dentro del propio departamento o una persona específica en otro departamento que se dedique a asesorar a jóvenes, a personas que quieren vivir realmente en Barbadas, y de las ayudas. Nosotros aquí pusimos alguna de ellas, como el bono de aluguer para los jóvenes, ayudas fiscales que son muy importantes, y sobre todo a muchos de los que a veces de personas jóvenes que conocemos desconocen estos beneficios fiscales, o mismo que pueden alquilar y que pueden tener un beneficio también para ese alquiler. Entonces entendemos que es el momento. Los periódicos hemos visto en estos momentos como del Concello de Pereiro conveniado con el Concello de San Cibrao, pues se van a montar esa oficina. Son concellos, como bien dije antes, que no son de nuestra población, sino que son menos de 10.000, pero se nos ocurrió el Partido Popular, lógicamente llevándolo a nuestras propuestas, como dijimos en lo que son las elecciones, pues crear, pues bien, o una una oficina dedicada al asesoramiento para esta gente que compra su primera vivienda, que alquila, que va a hacer una autopromoción, que a veces andan un poco perdidos, pues realmente tener una persona de que llegue a este concello y sea su punto de unión. Ese es el compromiso que se adquirió en ese momento en las elecciones por parte de la corporación y del Partido Popular. Desconozco ahora mismo si el BNG lo llevaba o no, no lo recuerdo, y entendemos que es el momento. Entonces, bueno, pues traemos a este plenario esta moción para debatir. Moitas gracias, doña Chelo, porque ademais tinguise bastante ben o tempo. Me dijo usted que tenía prisa. No, pero vai ben, no, van 5 minutos de tinguise ben o tempo. O sea, o tempo non cortei nada, superou no incluso, pero está ben. Está ben. Don Ramón. Sí. Nada, a moción, o sentido da moción pode ser moi bo, pero que a moción en sí non hai por onde collela. Estes acordos non se poden aprobar. Vese que é unha moción traída a correr porque outro día San Cibrao Pereiro de Aguiar saíron na prensa dicindo que creaban un servicio para asesoramento técnico de vivenda, pero vamos, non dicen nin si contrataron máis xente eses concellos para ese servicio ou a quen contrataron para dar ese servicio. E despois non creo que este funcionando tampouco. É un anuncio que veremos saber. Xa digo, quero saber si eso contrataron máis funcionarios ou quen presta ese servicio deses dos concellos. E acaba de dicir vostede, non sei que me aclarará despois, que as axudas son para concellos de 10.000 habitantes. Non sei se foi unha equivocación ou algo. Entón, nós non cumplimos os requisitos para que a xente teña acceso a estas axudas que numeran aquí. Decirlle tamén que isto é unha coña, no segundo punto. Perdona a expresión. Se fose preciso buscar alianzas en conxunto con concellos Verín, Barco, Carballiño, dunha poboación similar para poñer en valor os coñecementos técnicos especializados nesta sociedade. Mire, Verín acaba de aprobar un orzamento de 14 millóns de euros. E o Barco e Carballiño de 11 millóns e pico, casi 12. E nós estamos en 9.
Pídanlle á Diputación que nos mande máis cartos para crear estas cousas, porque o Concello de Barbadás non pode crear como chamaron, un servizo de asesoramento técnico de vivenda en Barbadás. En tal caso, reforzar ao mellor o cadro de persoal do urbanismo e ser máis eficientes para dar este tipo de informacións aos cidadáns. Senón, mal o vexo. Ou senón contratar unha empresa privada, que creo que farán o de Pereiro e San Cibrao, porque non entendo. Pero claro, quen lle dá os cartos? A Deputación. Porque quen manda hoxe na Deputación? O Pereiro e San Cibrao. Nós quedamos aparte. Vostedes están unha moción porque viron no periódico, bueno, supoño que os informarían. E pídenos aquí que nos poñamos en contacto con Berín, Barco e Carballiño. Quen se tirían que poñer en contacto con nós? Serían o Pereiro e San Cibrao? Pero para buscar os cartos en Europa como lle interesa a nosa poboación, aí viñeron. Moitas gracias. Don Daniel, si quere intervir. Brevemente. Gracias de novo. Pois eu nesta moción non vou a compartir o criterio co grupo de goberno porque eu casi estaba dudando por votar en contra, pero vou a ter pola abstención e dígolles por qué. Como ben dixo Ramón, isto creo que é unha moción oportunista, tendo en conta que por unha parte dicen que os recursos municipais son escasos e por outra, pois, afondan en maior gasto, aínda que sea aquí este disfrazado de unha cooperación intermunicipal inexistente e improbable, por lo que dixo Ramón tamén, 10.000 habitantes. Eu quero decirlle a veciñanza que o meu voto en contra non está condicionado a que non se informe a veciñanza. A veciñanza está informada a través do IGVS, o Instituto Galego de Vivenda Solo, que teñen aí a oficina en Sáenz Díez e que teñen esta oficina para iso. Vale, co cual non é que non haxe un servicio, sino que é un servicio que pasou, é un servicio que... Vale, gracias. Pois continuo despois, gracias. Iso é o que pasou. Ten a palabra o voceira do bloque. Sí. Bueno, a ver, vou comezar por cuestións que ven un pouco de atrás para non detallar algunha cuestión. A ver, con respecto ao que se aprobou do regulamento, que non ten que ver, do regulamento da escola, explicamos o motivo por os que nós non o aprobamos porque entendíamos que ese regulamento non é axustado ao que se nos pide a Xunta. É dicir, por eso pretendemos facer unha modificación sobre eles para que coincida con esas normas da Xunta que van no anexo 1. Por lo tanto, entendemos que esa aprobación non é correcta. Por tanto, por eso falamos das posibles alegacións que faremos no período pertinente. Depois hai unha cuestión que, bueno, o portavoz do Partido Galego, e non é por o portavoz do Partido Galego, é porque o señor alcalde lle permite. É dicir, na anterior intervención falou fora de turno, explicou o seu posicionamento, creo que fora de turno, porque estaba falando do Partido Popular, falou fora de turno, explicou 2 veces o motivo por o que el pretendía que a moción se aprobara. Bueno, eu creo que temos que establecer os turnos pertinentes e falar cando corresponde que temos que falar. Por moito que lle aproben os orzamentos, que lle fan o que sea, pero non é así. É dicir, cando corresponde a intervención de cada un. Vale, de acordo. O respecto de, bueno, do que falou do posto da Garda Civil e tal. Bueno, nós traemos preguntas ao respecto tamén desa cuestión, señor alcalde. Non quero entrar ahora en eso, porque quero cinguirme a moción do Partido Popular. Pero se tuveran a metade de interés que teñen desde o goberno por traer ese posto da Garda Civil a Barbadás, a metade de interés, xa non digo toda, a metade en outro tipo de cuestións, mellor non sería, Non sei, non entendemos, desde o BNG non entendemos esa obsesión por que venga a Guardia Civil aquí a imponer, non sei que, é dicir, que nos parece absurdo. Nós xa plantexamos outro tipo de iniciativas ao respecto do que para nós considerábamos que debe ser as forzas de seguridade. En todo caso, forzas de seguridade autonómica, outro tipo de cuestións, e, por tanto, manifestámonos xa no seu día contrarios á instalación dese posto aquí. Pero xa digo, nos parece desmesurado o interés que teñen vostedes en isto. Pero, bueno, allá cuidados, é dicir, gasten o tempo e invirtan as súas enerxías e no que consideren. Pero, de logo, eu creo que a veciñanza ten outras prioridades moito máis importantes, e non vou entrar sobre elas, en que gastar as enerxías, en que debe gastar as enerxías o equipo de goberno. E non para explicarnos aquí durante 20 minutos las gestiones que hace usted, non sei, eu de verdade, a mí é que me supera todo eso. Bueno, e remato, e xa me cingo a moción do Partido Popular, vale, para, a ver,
Nós non concordamos ca moción, vale, non concordamos ca moción en nada. E vou explicar. En todo caso, xa para empezar, ca toponimia. Non usa un artigo en ningún topónimo que o leva. Nin o Pereiro, nin o Barco, nin o Carballiño. Aquí todo é escrito así como lles parece a vostedes. Miren a toponimia oficial e polo menos redacten a moción según a toponimia correcta. Vale, xa aparte do que digan na moción, que o Bloque non está de acordo, pero xa, non sei, o Barco, Carballiño, que é eso? Son topónimos que levan un artigo. É dicir, non sei, eu non veño aquí a dar, pero é que é así, un mínimo. Doulle 10 segundos máis porque se... Nada, a intervención que vou a facer farei na segunda, a Na intervención segunda, respecto á moción, gracias. Pois agradezo yo. Correspondelle o turno de palabra a dona Victoria Morenza, teniente alcalde. Moitas grazas, boas tardes a todas e a todos. Bueno, o Goberno Municipal ten claro, falando de urbanismo, que unha das prioridades a abordar este ano, precisamente este ano, é a posta en marcha aposto ao día do Plan Xeral de Ordenación Municipal, a adaptación á normativa, non só á Lei do Solo de 16, sino tamén a toda a normativa, habitabilidade, accesibilidade, etc., etc., e tamén poñer en marcha ou retomar a súa modificación. O obxectivo, polo tanto, é dobre, dar respostas ás actuais necesidades do municipio en materia tanto de solo como de vivenda pública e privada, senón tamén para infraestructuras, servicios e despois adaptar a actual normativa á legislación en vigor. Para nós é unha prioridade. Supoño que para vostedes a súa prioridade é crear unha oficina porque evidentemente, como dicen os meus compañeros, pues lo vieron en el periódico e les gustou la idea, les pareció genial, pero esa idea ten un custe económico que aporta a cada concello máis de 8.000 euros ao ano por ter un arquitecto externo, evidentemente, para informar a veciñanza con cita previa. É dicir, si ten solo 3 citas ese día ou non ten ningunha, o señor arquitecto evidentemente cobra igual porque cobra 8.000 euros. Penso que o Concello de Barbadás ten que afrontar cuestións importantes como é a posta ao día do plan de urbanismo e non ofrecer este tipo de información tendo en conta que o ano pasado, así a grosso modo, houbo 3 consultas neste sentido de información sobre axudas para vivendas. E hai que ter en conta, como dixo o compañeiro Daniel Rey, que o Instituto Galego de Vivenda Solo ten unha oficina en Rúa Progreso donde se lle informa a toda a veciñanza destas axudas e non só dende o punto de vista urbanístico, sino tamén dende o punto de vista económico, fiscal, etc., etc., etc. Pero volvamos outra vez ao pexón, que data do ano, non sei se lembran, 2002, e que está a piques de cumprir 23 anos. É coñecido por todos que no momento aquel no que se redactou e se aprobou foron atendidos intereses que en moitas ocasións nada tiñan que ver co interese xeral, deixando pola contra desatendidas moitas necesidades que sí existían entón e que agora, a día de hoxe, xa veñen sendo inaprazables, como por exemplo o novo instituto, un centro de multiusos ou mesmo a reserva de terreos para novas dotacións públicas ou a previsión de vivendas protegidas que parecían non interesarlle a eses mandatarios que estuveron aquí gobernando durante 28 anos. Concordamos en que sería interesante a creación desta oficina de atención á cidadanía para asesoralos en materia de vivenda, pero, como xa teño dito en moitas ocasións, o diñeiro neste Concello non é infinito. E o persoal tamén tampouco é infinito e é o que é. A principal prioridade en materia de urbanismo naquela época era outra, pero agora temos claro que temos que afrontar unha asignatura pendente que é a adaptación á Lei do Solo do 16 do Plan de Urbanismo e a modificación do Plan de Urbanismo que é unha demanda veciñal, unha demanda dos colectivos culturais, sociais, etc. Entón, para nós, esa é unha prioridade co cual non o consideramos prioritario. Grazas. Prosiga vostede, doña Chelo. Vamos a ver, señores del BNG se fueron por otros derroteros en vez de hablar de la moción, pero bueno, aquí ya sabemos lo que pasa. Me dice usted, señora Morenza, que no hay dinero, que van a ponerse con el pexón. Yo sigo diciendo que llevan 10 años gobernando, ahora sacan el pexón. Vamos a ver si efectivamente el pexón sale para adelante, porque de momento durante 10 años aquí nadie quiso tocar el pexón, estuvo guardadito en una caja. Esperemos que esto
vaya hacia adelante. Nosotros no es que veamos, vimos que realmente, y señor Padrón, escuche lo que yo digo y lo que pone la moción. Pereiro y San Cibrao son concellos de menos de 10.000 habitantes. Nosotros lo que le ponemos en esta moción, las ayudas son para concellos de más de 10.000 habitantes, que incluye el concello de Barbadás, como puede ser avales de adquisición de primera vivienda. Yo les digo lo que tengo, que no lo traspasé aquí. Aquí se lo puse genérico. Vale, accesibilidad, bonos de alquiler para juventud, bono emancípate, avales para adquisición de primera vivienda, y después los incentivos fiscales, rebajas en el ITP, reducción de los tipos del ITP, bonificación el IAG, bueno, en el impuesto. Vale, o sea, vamos a ver, aquí lo que nosotros llevábamos y el Partido Socialista llevábamos, por eso cuando lo hemos visto en los periódicos para concellos de menos de 10.000 habitantes, sigo recalcando, como Pereiro y San Cibrao, nosotros trajimos esta moción para que realmente no a lo mejor se cree esa oficina, sino que haya una persona, como bien dijo la señora Morenza, hubo 3 consultas, pues mire, 8.000 euros van a pagarle a un arquitecto externo, pues nosotros por consulta le podemos pagar X, o mismo, si no hay tanta demanda, el arquitecto, que ahora mismo creo que no tenemos en este concello, porque creo que el arquitecto que estaba aquí se ha ido a otra administración, pues entendemos que puede dar ese servicio si solamente hubo 3 consultas. Entonces, no es crear una oficina, es dar ese servicio y realmente que los acuerdos, instar al grupo de gobierno a poner en marcha dicho servicio. Pues mire, puede usted decir, pues mire, no vamos a crear ni contratar a una persona, sino que el propio, ya que hubo pues 3, 4, 5 consultas, y si queremos que cada vez se construya más en Barbadás, o la gente venga a vivir por ser un concello dinámico y con unos servicios básicos que la gente le invita a venir a vivir, tanto que quieren que se empadrone la gente y que venga a vivir, pues vamos a dar ese servicio dentro del propio concello. Eso sería lo ideal. El segundo, si fuese preciso, a ver, pues ponemos, y perdón por la toponimia, perdone usted, señor Sari, la próxima vez le pongo lo, no se preocupe. Vale. Superou o tempo. Ya es por meterme con Sergio. Pero non se meta en fale do que ten que a falar. ver, es eso, es dar ese servicio, no crear a lo mejor una oficina, pero dar ese servicio sobre todo con consultas mínimas que tenemos dentro de nuestro propio... Y nada más, gracias, señor alcalde. Grazas a vostede. Don Ramón. Non lle deixa, porque teño que deixarlle tempo a ele, vou intentar dicilo todo moi rápido. Pero un pouco. Cero. Sí, e non contesto tamén. Pode chamar tamén a conselleira de Educación, porque tamén entreveu fora do seu turno, non só a mí. Bueno, rapidamente, este concello non pode ter un servicio de vivenda por o orzamento que dixen antes, salvo que a Diputación nos dé máis cartos para poder crealo. O que necesita este concello para nós é a reforma do plan de urbanismo xa, pero unha reforma do plan de urbanismo que non sexa restrictiva, senón para aquelas zonas onde xa o concello ten servicios que se poida edificar. E despois para o medio para os núcleos urbanos, os núcleos antigos urbanos dos povos, levar a cabo unhas medidas como se está facendo hoxe no concello de Berea. Moitas gracias. Gracias a vostede, don Ramón. Gracias por a brevidade. Quedanlle 2 minutos e 7 segundos. Carallo. Isto é récord, eh? No, vale. Gracias. Ben, pois volvo a insistir no mesmo argumento. Bueno, sabemos, Ramón, sabes perfectamente que o pexón é unha prioridade para este grupo de goberno, que pasa que hai que buscar as fabas que están contadas, non? De feito, pois é unha deses obxectivos que tanto o meu a miña candidatura como a candidatura, creo que agora me equivoco, non sei se me equivoco, que todos levábamos a actualización do pexón nos nosos programas electorais. Por que sí? Porque sabemos que é precisamente unha necesidade, como ben acaba de explicar Ramón, pois non só para adaptalo á legislación vixente, senón para darlle ese pulo necesario para incrementar a edificabilidade no rural. E para eso, señores e señoras, compren cartiños. Eses cartiños da oficina de información que pretende levar a cabo o Partido Popular,
tamén lle vou dicir, e aí teño que romper unha lanza en favor dos excelentes profesionais que temos neste Concello. Na Oficina de Urbanismo, encabezados pola Concelleira de Urbanismo, tamén informan de cuestións de vivenda. É dicir, non vai a pensar que veña alguén aquí preguntando por vivenda e resulta que a aparelladora, que é a técnica xefa de urbanismo, pois que os mande a paseo pola porta diante. Non sucede así. A señora aparelladora e os funcionarios do Servicio de Urbanismo sí que informan sobre esta temática. E nada, bueno, pois meditando teño tempo. Claro. Meditando pois o sentido do voto, pois eu insisto en que non vou a aprobar esta moción porque me parece extralimitarnos. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o vocero do Bloque Nacionalista. Sí, bueno, en relación coa moción, o Partido Popular ven aquí a cedernos ao Concello de Barbadás unhas competencias que son da Xunta de Galiza. Ten que ser a propia Xunta quen cree este servizo. E, por certo, díganlle a Compostela aos seus que teñen aí algún servicio de asesoramento para estas cuestións e que non funcionan. O goberno non colle nada e non funciona. Pouco vale, teléfonos operativos e non se atenden. Claro, onde deixaron vostedes, señores e señoras do Partido Popular, daquel pexón, terreos para vivenda pública, terreos para este tipo de cuestións, para outro tipo de cuestións? Deixaron para nada, nin para isto, nin para nada, para aquilo que non fora negocio, para vostedes e para os seus, que é porque estuveron vostedes aquí, e están sempre. Para negocio, para buscarlle as favas aos seus. Ese é o seu urbanismo, foi sempre a súa política. E sigue sendo, evidentemente. Entendemos que, efectivamente, do BNG os concellos teñen limitadas competencias, e máis no tema que nos ocupa. Se entendemos que un concello pois poda ou debe actuar cando desde servicios sociais, cando se establezan criterios de vulnerabilidade social con respecto a algunha familia e haxa que actuar a ese nivel local para buscar unha ubicación desa familia se realmente temos esas vivendas de protección pública. Pero o noso criterio non ten sentido asumir servizos como este cando non é unha competencia municipal, senón que é, como digo, pois eso, unha competencia da Xunta. Desde o BNG sí que acreditamos na necesidade, poño por caso, dun servicio de rehabilitación dos nosos lugares, das nosas aldeas, da nosa zona rural. Eso sí, servicios como se traballaron en Allariz, vinculadas pois con subvencións a nivel europeo, para pôr en valor o noso rural. En eso sí que acreditamos. Ora, en outro tipo de cuestións, como é a que vostede nos propón do tema dos asesoramentos, é unha cuestión da Xunta e que debe ser a propia Xunta que na poña en funcionamento e atenda aos servicios que ten que non atende. Grazas. Grazas, ten máis tempo. Rematei. Rematou? No, bueno, pago. Pois perfecto, perfecto. Grazas. Ten a palabra a señora Tinente Alcalde. Moitas grazas. Bueno, decir que sí, que comenzar a traballar ou seguir traballando na modificación do pexón é un feito. Bueno, o modificar o pexón non se fai en un ano, nin se fai de febreiro a decembro. Modificar o pexón faise, como mínimo, calculamos que a 3 anos. E hai que facer unha licitación, porque evidentemente isto ten un costo moi elevado. Entón, evidentemente, temos que saber moi ben onde investimos o diñeiro, e 8.000 euros para 20 consultas, imagínese, en vez de 3, pois son 20, veña, pois non merece a pena. Informar sobre estes asuntos, xa lle estamos dicindo que estamos informando. Calquera cidadán ou cidadá que veña ao Concello de Barbadas a informarse sobre calquera tipo de axudas relacionadas co urbanismo, coa vivenda, informado, evidentemente, sale de aquí informado. Que ten que ir á Rúa Progreso? Sí, claro, porque el é onde o van informar dunha forma máis precisa. As axudas son da Xunta, axudas en vivenda da Xunta de Galicia. Quen ten que informar? A Xunta de Galicia, que está máis que claro. Pero, bueno, non sei agora porque teñen este interés por informar en cuestións como a vivenda, cando a vostedes o urbanismo pouco lles importou durante moitos anos, durante os anos nos que estuveron gobernando. Porque ese partido de 28 anos, o resultado é especulación 10, vivenda de promoción pública 0. Eso é urbanismo. Concordo tamén co concelleiro do BNG. Especulación, especulación, especulación. Que a Xunta ten unhas axudas fantásticas? Pois terá a Xunta que
canalizar esas axudas. Para iso ten uns servicios fantásticos para chegar a información aos cidadáns e de propaganda política tamén. Moitas grazas. Tamén lle queda tempo. Pois moitas gracias. Creo que foi a segunda intervención. Ten vostede un minuto, doña Chelo. Me quedo con la última palabra de la señora Morenza, perdón, especulación, especulación. Mire, Barbadas hoy tiene más de 11.000 habitantes gracias al Partido Popular de 28 años de gobierno. No voy a entrar en la especulación porque, lógicamente, yo no voy a entrar en ese tema, pero si 11.000 y pico habitantes estamos en Barbadas es porque realmente hay unos servicios, se hizo obra. Sabe que usted, la Valenzá, la urbe, lo que eran los pueblos, hace pues muchos años no había nada y hoy pues tenemos unos servicios básicos. Muchos de los que vivimos aquí nos vinimos a vivir porque realmente todos los servicios los teníamos, no teníamos que salir fuera de aquí, tenemos colegios, tenemos tal, y esto todo lo dejó hecho en su momento. Es una herencia que el Partido Socialista heredó del Partido Popular. Ya termino. Y llevan 10 años gobernando, sigan creciendo hacia adelante y no miren hacia atrás. Espero que el PSOE siga y que esos 3 años queden en menos porque nos vamos a las siguientes elecciones. Gracias, señor alcalde. Por favor. Mire, eu casi non iba a intervir nesta ocasión, pero vostede fixo un comentario ao principio deste pleno dicindo que non se votara a vista atrás. Pois agora acaba de votala vostede para atrás. Acaba de votar. Non interrumpín, doña Chelo. Hasta agora todos nos mantivemos respetuosamente nas intervencións, excepto, aínda que discrepo co señor Sarín, cando debatiron vostedes dous en relación, don Ramón e doña Chelo, en relación á emenda que había que facer sobre a Garda Civil. Creo que era un debate sobre a emenda, non era que intervira fora de tempo. Estaban debatindo sobre a emenda, que aclarei eu. Pero bueno, é igual. Digo que vostede votou a vista atrás e agora quero votar eu tamén, entón. Mire, Barbadas tivo problemas para construir un segundo colexio. Sabe vostede perfectamente. Por unha liña de tendido eléctrico que houve problemas para colocala ou para movela. Ten problemas para construir un instituto do que había unha primeira pedra hai destos xa 15 anos, doña Chelo. E xa é na hemeroteca, xa é nos medios de comunicación, xa é na prensa. Tivo problemas para construir un polideportivo. Sabe vostede perfectamente, porque creo lembrar que era concelleira de Deportes, e sabe que non houbo permiso da Confederación Hidrográfica hasta que este goberno chegou aquí e soubo que non había ese permiso. Hai unha serie de infraestructuras, doña Chelo, que quedaron pequenas. Infraestructuras pequenas, porque non se pensou precisamente en dimensionar un concello conforme ao que é a capacidade prevista de poboación, o crecemento demográfico da poboación. Porque se os edificios se podían construir como se construíron, pois evidentemente iba a vir poboación e, polo tanto, tiñan unhas necesidades de servizos. Chámase piscina municipal, chámase gardería ubicada noutro sitio, chámase unhas oficinas municipais dun xeito, chámase Casa da Mocidade, que foi un goberno de coalición co Bloque, nunha concellería do Bloque Nacionalista, por exemplo, chámase o CIM, que tamén era nunha concellería do Bloque, pero nun goberno de coalición, e similares. Eso estaba carente. Un centro de saúde que vostedes colocaron onde colocaron, doña Chelo. Entón non falen de especulación ou non. Sí que houve especulación. E os mellores espazos foron destinados ao que é a construción privada. Vivenda pública. Ainda recibe unha chamada da directora, da xefa provincial, creo que se chama ahora, non? Para preguntarme se había solo para construir vivenda de promoción oficial en Galicia. Eu digo en Galicia, en Barbadas. Non lo hai. Centro de día, estuvese xestionando tamén coa consellería, haberá canto tempo, Eli? 2 anos. Non hai centro de día, nin o queren en Barbadas porque supostamente non hai demanda. O instituto, xa o mencionei. Por certo, señor Sarín, estivemos reunidos tamén ca xefa territorial neste asunto e precísanse para o instituto 10.000 metros cuadrados mínimo de superficie, se non lembro mal tamén eu. 10.000 metros cuadrados. O Concello agora mesmo non dispón de unha superficie de 10.000 metros cuadrados cunha orografía a caída.
10.000 metros cuadrados. Por que non hai 10.000 metros cuadrados cunha orografía a caída? Pois porque, que vostede dixo, non se pensou no futuro, non se pensou nas dotacións neste concello. Esa é a necesidade. E vostede, o mellor, viña a decir que non se traballaba con esa mesma intensidade no tema do instituto que da Garda Civil. Pois esa é a razón. Esa é a razón. Faltan esos 10.000 metros cuadrados. Non será fin. E creo que xa o expliquei no outro pleno. Creo que xa o dixe. Pois faltan esos 10.000 metros cuadrados nunha ubicación axeitada. Aí está. Fíxose a xestión coa Xunta de Galicia. Así. E, bueno, pouco máis que dicir sobre esta materia. Creo que se construiu arbitrariamente, creo que se construiu dun xeito anti-estético, creo que non se pensou precisamente nas persoas e que non se pensou en humanizar o Concello. Vayan ao Concello de Ames e verán a diferencia cando Ames medrou nas mesmas circunstancias que a nós. Bueno, quero dicir que o plan de urbanismo, o PEXON, é unha necesidade urxente para corrixir erros e abusos do pasado, nos casos nos que aínda sexa posible. É unha oportunidade para que entre todos e todas planifiquemos o Barbadás que queremos construir nun futuro con máxima participación de todos os axentes e situándonos todos nun plano de igualdade que repela calquera tipo de presión proceda de quen proceda. Un plan de urbanismo xusto e apropiado para Barbadás. Votos a favor da moción. En contra. Grazas. Que máis? Pasamos a moción do BNG en relación á celebración ou apoiar a celebración do ano Castelao en 2025. Ten a palabra don Serafín. Bueno, don Serafín ou dona Nuria. Sí, vou falar en... Ben, vou gastar un minuto en algunha cuestión porque a verdade que non me dá o fígado, vale, discúlpeme, que non me dá. Entón, que veña a portavoz do Partido Popular a decir que viene aquí la gente porque hai servicios. Por que servicio deixaron vostedes, señores? Que servicio deixaron vostedes? Vostedes o que deixaron son negocios, o que hai é negocios privados nos baixos. É o que hai na Valenzá e na maioría dos sitios, negocios. E baixos que quedaron para os seus, para lucrarse os seus correligionarios políticos, donde hai empresas privadas o que lle prorratearon os contratos hasta sine die. Eso é o que hai na Valenzá. Quere máis exemplos? Eso é o que hai. Donde hai unhas piscinas climatizadas, donde hai un centro, donde deixaron o centro de saúde. Fala dos colexios, bueno, non quero volver ao dos colexios, de verdade, porque daríame para falar máis que falou o señor alcalde do centro de saúde, do posto de Garda Civil, e mire que esa sería unha cousa da que podría falar largo e tendido, pero non o vou facer, simplemente que me parece ridículo todo isto, non? É dicir, o instituto, pois... Hai unha parcela, se non hai ese 10, habrá que buscar alternativas. Habrá que buscar alternativas en outras áreas de reparto. Habrá que... O Bloque xa deu... Non vou agora volver sobre esa cuestión, porque xa trouxemos mocións a ese nivel, a ese respecto. Pero, bueno, me pareceme... Bueno, non sei, raya ridiculez que veña vostede a dicir ese tipo de cuestións. Bueno, señor alcalde, non hai debate, non houve un debate sobre os acordos. Nesta sesión plenaria non pode haber debates cruzados sobre acordos. Hai intervencións pechadas que establece o regulamento de participación que ten uns tempos determinados e onde cada portavoz ten que facer as súas intervencións en eses tempos pechados, de acordo? Si vamos a estar como estuviéramos como antes, que non había grabación, que estábamos como na taberna falando cada un cando lle parecía, pois volvamos ao pasado. Pero eu creo que hai que guardar as formas que establece o regulamento, vale? E falar cada un cando lle corresponde, no turno que lle corresponde, como está facendo este portavoz. Con respecto á moción, para cinguirme, a moción que traemos do BNG de apoio á celebración do ano Castelao. Podemos afirmar sin ningún xénero de dúbidas que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, nado en Rianxo o 30 de xaneiro de 1986 e finado en Bos Aires o 7 de xaneiro de 1950, é a principal figura política e cultural da historia contemporánea de Galicia. Esta condición deriva dunha trayectoria vital marcada pola integridade ética e a loita contra todo tipo de discriminacións e desigualdades, defensa do dereito nacional de Galicia e militancia no internacionalismo solidario. Toda a súa obra e pensamento emanan do seu compromiso político e social para o que levou a participar activamente nas distintas organizacións do nacionalismo galego, primeiro nas Irmandades da Fala,
en Lugo no 1918. Máis tarde, xa no período republicano, coa fundación do Partido Galeguista no 1931. A súa obra e literatura artística desde anos foi plenamente consecuente ca toma de posición na defensa do país, da cultura, da lingua e das aspiracións de xusticia e liberdade do pobo galego. Nos anos 20, a súa actividade converteuse no ámbito cultural cunha produción destacada como Cousas, o álbum e a exposición Nós, así como a participación no grupo Revista Nós, o Museo de Pontevedra e o Seminario de Estudos Galegos. Nos anos 30 asumiu cargos de responsabilidade política no Partido Galeguista e exerceu como deputado nas Cortes da República entre o 31 e o 33, a partir de abril do 36. Neste período centrou grande parte dos seus esforzos na expansión do Partido Galeguista e na campaña polo Estatuto de Autonomía, finalmente aprobado no plebiscito de xullo de 28 de xuño de 36. Un estatuto que Castelao consideraba non como un fin, sino como un primer paso para o desenvolvemento do autogoberno do noso país. Por esta firme e inquebrantable compromiso co seu país, Castelao tuvo que pagar un alto prezo. Primeiro, o desterro a Badaxoz, do 33 ao 35, decretado por o goberno direitista de Leguz. A partir do golpe de Estado fascista de xullo do 36, momento no que tomou partido en defensa da legalidade republicana de Galiza, sufrindo unha persecución implacable que se traduce nun expediente de responsabilidades políticas no expolio da súa casa e dos seus bens e unha multa de 75.000 pesetas que tivo que pagar a súa familia na depuración como funcionario público, como fixo o franquismo con moitos, con cantidad de funcionarios que non acabaron nas cunetas, simplemente os depuraron para meter en eses postos a súa xente, a xente da Falange e a xente vinculada ao movimento. A persecución e o asesinato dos principais líderes do nacionalismo e do republicanismo galego, compañeiros e amigos seus, marcou fundamentalmente a Castelao. Por iso, en xullo do 36, un dos obxectivos centrais da súa vida foi a denuncia dos crimes da ditadura, a lembranza, a dignificación e recuperación do exemplo das vítimas da represión franquista. Deste empeño decidiu escoller o 17 de agosto, data do asesinato do seu amigo Alexandre Bóveda, como Día dos Mártires Galegos ou Día da Galiza Mártir. Deste compromiso naceron obras como Álbums de Guerra, Galiza Mártir, Atil en Galiza e Milicianos. Campañas de propaganda na URSS do 38, Estados Unidos e Cuba no 38 e 39, e asentamento definitivo con Virxinia Pereira en Bos Aires a partir do 40. Leva 5 minutos e 20 segundos. Vale. Eu voulle dar algo máis de tempo porque creo que Castelao merece, pero como algo absolutamente excepcional. Bueno, porque está relatando a toda cantidade... a moción. Estou lendo a moción porque creo que a lectura da moción... Non se enrede. Vale, xa está. Utilice o tempo que lle dou Non vou a gastar adicional. máis tempo. Utilice, por favor, un minuto máis. Hai innumerables obras, como sempre en Galiza, como a impulsar a creación das Irmandades da Fala, os vellos non deben de enamorarse. Promoveu a fundación do Consello de Galiza no 1944, que foi o primeiro presidente. Pronunciou discursos históricos como Alba de Gloria no 48, para defender por todos os medios a aprobación definitiva do Instituto Galego por as Cortes da República, obxectivo que non chegou a ver realizado. Toda a súa vida e obra depositada na maior parte do Museo de Pontevedra constituen un inmenso legado político e cultural, facendo que os ideais fagan realidade na Galiza de hoxe. Temos a obriga de honrar e celebrar unha das máis persoas máis senlleiras da historia de Galiza. Ahora sí. Temos a obriga de facendo os fieis o seu pensamento. Continúo na segunda intervención. Gracias. Agradezole. Sí. Don Ramón. Moitas gracias. Sigo lembrando que a conselleira de Educación que está detrás súa entreveu fora do seu turno e non dixo ni mu. Ni mu. Pouco respeto lle teñen a Castelao, que na súa moción que traen vostedes e dedicas a falar do urbanismo de Barbadás. Pero bueno, non un pouco, pero máis o Partido Popular, o que fixo no Parlamento de Galicia de votar en contra, creo, por o que li nos xornais, a mellor equivócome, de que nomear a Castelao, como traen aquí nos acordos, o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza. Ainda que non foi elexido nunhas eleccións, Castelao sí que, gracias a Castelao, aprobou o Estatuto do 36, con máis apoio popular e con máis dun millón de votos, creo recordar, incluso que máis apoio co 80%, creo. O sea, levou naqueles anos a 1 millón de persoas a votar. É increíble. Moito máis que a Cataluña e o País Vasco. Entón, só por eso merece o recoñecemento de presidente de Galicia. E máis, os que están no poder, e os que estuveron antes no poder, son presidentes de Galicia gracias a este señor, ao que traballou este señor, a todo o que está aquí relatado, que xa o sabemos todos, incluso sufriu desterro. Xa ven vostedes o que confirmaba a prensa cando o Castelao faleceu, o que a prensa franquista dicindo que se informará só de súa actividade literaria e
y del resto que actúa como político y que Dios como que non, que perdonara os seus pecados. Entonces, un respeto. E vostede non o tuveron no Parlamento de Galicia sendo o presidente o que está agora gracias ao traballo que fixo este home. E con relación aos acordos, dicirlle que estamos de acordo. O que sí, a nosa opinión ou nosa postura vai a ser no punto cuarto. O Concello de Barbadás adicará a figura de Castelao dentro do presente ano unha rúa prazo de equipamento significativo. Nós apoiaríamos isto sempre que esa rúa, porque a figura o merece, fora ao cambiarlle a Avenida Zalanova por Avenida Castelao, ou, non sei, poñerlle o nome ao polideportivo ou algo así. O sea, teria que ser algo, o sea, o máis grande que haxa no Concello. Por senón, non poñan nada. Moitas gracias. Moitas grazas. Don Daniel, ten pouco tempo. Gracias. Non, completamente de acordo co sentido da moción e agora que Ramón fixo mención a este último acordo, ao cuarto punto do acordo. De feito, estuvemos falando no seo do Goberno Municipal buscando ubicacións para isto. Pero agora que dice Ramón isto tamén, pois, sería outra tarefa ambiciosa esa, pero bueno, que sí, que este debate, en cuanto vostedes presentaron a moción, xa estuvemos poñéndolle ideas, un brainstorming dentro do seo do goberno, pero en xeral, por suposto, o meu total posicionamento a favor desta moción. Moitas grazas. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. Boas tardes a todos e a todas. Entre 1220 e 1240 documentanse a aparición da creación oral dos primeiros compositores galegos, entre os que destacamos a Bernal de Bonaval. Iniciábase daquela unha tradición literaria musical culta en galego que con interrupcións tería continuidade ata os nosos días. Nesa tradición cultural colectiva destacan algunhas persoas que sobresaen por o seu xenio. Dentro desa constelación de exímeros creadores galegos está Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao, a quen lle deron a vida en 1886 en Rianxo. El enfrentouse cos límites da realidade e tentou comprendela e trasladala tanto á arte e á escrita, para logo transformala e perfeccionala acrecentando o noso ben común. Persoeiro polifacético, sempre tentou conectar co pobo, por iso sentiu a voz desas xentes, debuxou para elas, escribiu para elas e deulles dignidade ao trasladar os seus rostros e pensamentos na serie de humor Cousas da vida, na prensa. Eses miles de debuxos son a galería de personaxes populares máis grande da arte galega. Eses lectores, esas xentes, identificáronse con eses debuxos e co que dicían, sendo amplamente comentados e celebrados. Por iso gozou de grande estima e popularidade na sociedade galega do seu tempo. Son as cousas da vida por Castelao, decían. A súa convicción de demócrata obrigouno a darlle participación aos excluídos da loita política e do poder desde a restauración en a ditadura de Primo de Rivera. Como republicano, federalista e galeguista por coherencia ética, loitara por unha España confederal na que Galicia podía despegar as súas potencialidades. Ese compromiso convertiuno no deputado do galeguismo nas Cortes Constituíntes da Segunda República, integrándose de cheo ao proxecto colectivo e político da conquista dun Estatuto de Autonomía para Galicia. Castelao puxo a súa arte, a súa voz ao servicio do goberno da República e os seus 3 álbuns de guerra convertírono nun dos artistas máis admirados e reproducido na prensa internacional. Para defender os dereitos de Galiza, este galego universal e solidario publicará no exilio en 1944 o ensaio político Sempre en Galiza, do que este ano se celebra o 90 aniversario, sendo o Parlamento de Galicia editor dunha das súas máis interesantes edicións. A grandeza e xenerosidade de Castelao xa lle foi recoñecida en parte en vida. O seu enterro, en 1950, en Bos Aires, no exilio, foi unha apoteótica manifestación de loito. Cada ano o seu pasamento era conmemorado públicamente na emigración e clandestinamente en Galicia. Coa súa morte, Alfonso Rodríguez Castelao alcanzou definitivamente a categoría de mito.
sendo Ten que rematar que Se se deu acabou. tamén o tempo. sendo lido, citado, cantado e musicado xeración tras Ten xeracións. que rematar, señora Nieves, por favor. Van 3 minutos e medio. Solo 3 líneas. Solo? 3 líneas. Veña, remate, ande, por Aos favor. poucos foi Ou se non se queixarán. asomando en Galicia na ditadura a súa obra e a súa actitude ética exemplar. Dedicouse o segundo ano do Día das Letras Galegas en 1964. Pois sí, aceptámolo. Eso, pero bueno. Correspóndelle a dona Ana Falar, a concelleira de Cultura. A exposición de motivos no ven negar respecto a... está claro que Castelao foi o maior defensor do país, da cultura, da lingua e da aspiración de xustiza e liberdade do pobo galego. Toda a súa vida e a súa obra, como ben comentou Serafín, constitúen un inmenso legado político e cultural. Non hai dúbida de que Castelao foi un demócrata íntegro e exemplar. E todo o que fixo e dixo ao longo da súa vida e en todos os lugares do mundo nos que estivo foi esencialmente política ao servizo da nación e do pobo galego. Como o grupo de goberno, apoiamos o sentido da moción que estamos a debater, polo que votaremos a favor dos acordos presentados polo BNG de apoio á celebración do ano Castelao, facendo unha aclaración ao terceiro punto e introducindo unha engádega ao cuarto. Ben, con respecto ao terceiro punto, o Concello de Barbadás impulsará unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso con Galiza, a súa obra artística e literaria e o seu humanismo e internacionalismo solidario, decir que nós, como grupo de goberno, estamos a facer o noso traballo. O pasado xoves 30 de xaneiro, ás 17:30, realizouse na Biblioteca Municipal un obradoiro de ilustración infantil dirixido a nenas e nenos de 6 a 10 anos, titulado Os lentes de Castelao, guiado pola ilustradora María Lires. Tamén a Biblioteca Municipal de Barbadás ten en marcha unha campaña para promocionar a lectura en galego e, así, polo préstamo de libros en lingua galega, entrégase como agasallo un exemplar de Cousas de Castelao, unha edición especial, Os Quinquilláns, que é unha adaptación para a escena pensada especialmente para público novo e que se enganche coa lingua galega, coa lectura en galego. Esta promoción é válida ata fin de existencias. Tamén decir que a pasada semana recibimos unha proposta do IES Ferrocouselo a petición do equipo de dinamización da lingua galega, unha proposta de colaboración con o noso Concello para a representación dunha adaptación da obra teatral Os vellos non deben de enamorarse de Castelao, polo grupo de teatro afeccionado chamado Silvadeiras de Allariz. A representación terá unha duración de 90 minutos, apta para todos os públicos, e esta obra é lectura obrigada para o alumnado do IES, que maioritariamente é alumnado do Concello de Barbadás. Nada, esta obra será representada fora do horario lectivo e aberta para todas as veciñas e veciños que queiran acudir. Están todos vostedes convidadas e convidados a disfrutar desa obra. E tamén temos en marcha, xa que está o entroido preto, pois colocar un meco de Castelao que presidirá a Biblioteca Municipal nestes días de entroido que se aveciñan. Ten que rematar. Continúo na próxima intervención. Grazas. Don Serafín. Cando queira. Veña. Bueno, remato. Inmediatamente despois da súa morte, o franquismo iniciou a construción dunha versión manipulada de Castelao, ensalzando o creador, artista xenial e atacando, ocultando e minimizando a súa trayectoria e obra política. Continuar con esta visión distorsionada, convertelo nun mito desprovisto de ideoloxía e de compromiso político, utilizalo como estandarte en contra dos ideais que defendeu, constitui unha fraude histórica e unha negación do legado inmenso que nos deixou. Vou ler en Buenos Aires o 7 de xaneiro do 50, que o Partido Galego tamén o fixo referencia. A Dirección Xeral de Prensa do Antigo Réximen enviou unha nota a todos os xornais do Estado ao día seguinte para que o todo xeira unha
unha nota neste sentido. Tras a morte en Bos Aires do político republicano e separatista Alfonso Rodríguez Castelao, sinalas o seguinte. Non vou non ler en galego, pero evidentemente era en perfecto español para todos os medios de comunicación del Estado. A noticia da súa morte darase en páxinas interiores en unha columna. Ensalzaránse as súas cualidades de humorista, escritora e debuxante, destacando a súa e que agarda o perdón dos seus pecados na misericordia de Deus. Con isto non queda moito máis que dicir. Vale. Fixeron a burla que marchase do país como pasou con outros moitos, non? Aquí podíamos pensar en dibuixantes como que a moitos que por facer caricaturas do antigo de Franco, pois o fusilaron o señor Carlos Bluff no 28 de xuño de 1940. É dicir, por que o Partido Popular vota en contra no Parlamento galego? Porque o Partido Popular son os herdeiros políticos do franquismo, polo tanto, aquelas persoas como Alfonso Rodríguez Castelao, pois, lóxicamente, chirríalle, inda que agora queran facelo seu, pero saben que non é así. Hai xente como Charles-André Joseph María de Gaulle, un xeneral francés que dirixiu a resistencia francesa contra a Alemanha nazi na Segunda Guerra Mundial, dirixiu un goberno no exilio, foi xefe de goberno provisional da República Francesa no 1944. A este sí que o declararon xefe do goberno. Castelao non. Castelao non merece eso para vostedes. Debuxante, humorista, gráfico, escritor, humanista, político que presidiu o Consello de Galiza, un goberno no exilio que se constituiu o 15 de novembro de 1944. Goberno legalmente constituído fronte á ilegalidade do golpe militar que se impuxo no 36. Compre restituir a súa condición de presidente no proceso de recuperación da memoria histórica que pretendemos. Remato simplemente reseñando a campaña que está desenvolvendo a nosa organización política ao longo do país que durará ao longo deste ano e que concordamos pois, que as manifestacións do Partido Socialista e tamén do Partido Galego a respecto de dedicar un lugar senlleiro no Concello. Grazas. Grazas a vostede. Don Ramón. Sí, nada, demostrar de novo o noso total acordo con eso que dixemos, cando se planteese ese debate, pois nos loitaríamos porque fora así, senón pois non estaríamos de acordo en que se dera unha relevancia menor, un sitio máis menos visible. Con relación ao Partido Popular, eu voulles a dicir unha cousa. Despois do que pasou outro día no Parlamento de Galiza, no que me baso, de que non quixeron nomear a Castelao como presidente de Galicia, despois de todos estes argumentos. O máis bonito, o sea, isto é outro acto de trilería, porque fan unha exposición defendendo a súa figura e todo, político, non sei cuánto, sempre en Galicia, pero vostedes leron o sempre en Galicia. O sea, algún de vostedes, eu dudo. Porque se leron, se vostedes leron o sempre en Galicia, o sea, os dous tomos completos, o sea, o libro completo, non se entende o que fan no Parlamento e o que fixeron no Parlamento español, votando en contra de falar en galego ali. Non se entende. Iso non cabe na cabeza unha persona que estén defendendo unha cousa así e que leran iso e que despois traicionen ese home desa maneira. Non se entende. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Daniel. Nada, brevemente, ainda polo empeño do BNG de silenciar a este partido e a este portavoz, que se refírese ao Partido Galego e ao Partido Socialista como que son os que propoñen eso, unha praza, unha rúa ou algo. Bueno, pois eu fago unha proposta aquí que todos fagamos as nosas aportacións. Que todos os grupos políticos fagan as nosas aportacións para nomear este... Que non só se quede nunha decisión de goberno, vamos. Que abramos un tempo de achegas sobre propostas de lugares ou infraestructuras susceptibles de ser chamadas Castelao. Gracias. Gracias. Corresponde a palabra ao vocero do Partido Popular, a dona Nieves. Castelao convócanos sempre e únenos a todos. El é dos persoeiros máis coñecidos e recoñecidos por todos os galegos e galegas. Por iso o pobo galego otorgalle a súa máxima estima
e escolleuno a el como a un dos seus símbolos. Por iso, o Partido Popular de Barbadás, cando se van a cumprir os 75 anos do seu pasamento e cando xa leva 40 anos repousando na súa terra, como recoñecemento a mostra de gratitude do pobo galego, acorda amosar o seu apoio e declaración deste 2025 como ano de Castelao. Nada máis. Ten vostede a palabra, dona Ana. Ben, pois a engádega que queremos introducir ao punto 4 é precisamente o que estamos a falar todos os grupos municipais. Consiste en engadir a ese texto o Concello de Barbadás adicará a figura de Castelao dentro do presente ano unha rúa, praza ou equipamento significativo. Os diferentes grupos políticos da Corporación Municipal farán propostas de posibles ubicacións, valoraránse as distintas alternativas e levarase a cabo a toma de decisións de maneira consensuada. Nada máis. Rematou. Están de acordo coa engádega? Ten algo máis que dicir? Non, nada máis. Grazas. Don Serafín, ten vostede un minuto. Sí, concordamos ca engádega do Partido Socialista. E tamén con Ramón Padrón, porque efectivamente tamén falaba na mesma sentido, da Avenida Celanova ou dun polideportivo, que sea unha cuestión, vale, concordamos. Parecenos correcto que efectivamente este facendo xa ese traballo de agasallar con cousas, deses obradores que están facendo, esa proposta do IES, do Ferrocouselo. Sí que así a bote pronto iso do Meco de Castelao, pois faime dubidar un pouco, porque aínda que entroido, pero que se correrá o risco tamén de ridiculizar a figura, non o sei, é dicir, en todo caso, que o valoren. E bueno, nada, o PSOE xa estivo no Parlamento e agradezco que aquí pois estén a favor desta iniciativa, desta moción. E con respecto ao que dice a portavoz do Partido Popular, remato, 40 anos reposando na nosa terra, el quería volver ao país cando o país fora libre. O país sigue dependendo de quen depende, do Estado español. Por tanto, non se cumpliu exactamente na súa memoria con respecto a onde tiña que onde debían repasar os seus restos. Don Serafín. Remato, grazas. Grazas a vostede. Quero facer dúas puntualizacións. A primeira é dicir que cando interviu Dona Marga no seu momento foi porque tiña que aclarar algo que era relevante en relación ao regulamento. Creo que era importantísimo que se deixara claro como era o razoamento e a exposición e que repercusións podía ter sobre esa votación e sobre o regulamento en sí. E depois tamén interviu o señor Morgade a petición miña, pero son cuestións aclaratorias e creo que nos dous casos eran importantes. Ben, o Partido Socialista sempre tivo un alma nacionalista, vostede sábeo, que o que fagan os diputados no Parlamento de Galicia é cuestión deles, é baixo a súa responsabilidade. Aquí, en Barbadás, ten claro cal é a súa vocación. A súa vocación é a da defensa do país. Eso é certo. Pero temos claro que queremos potenciar ao máximo o Estatuto da Autonomía e, se é posible, evidentemente ten que haber un consenso ou unha aprobación maioritaria que se amplíe a todo o que permita a legislación vixente. Se se cambia a legislación vixente a nivel estatal, tamén queremos ir máis alá. Queremos ir a nivel competencial, tanto como que máis. Porque somos, como ben dixo don Ramón e como ben dixo vostede, unha comunidade autónoma histórica per se que arrastrou un porcentaxe de aprobación do voto pola autonomía en aquel momento moi superior ao que se considera agora Euskadi e Cataluña. Pois nese ámbito, nese aspecto e nesa posición está o Partido Socialista de Barbadás. E dito eso, doña Nieres, eu creo que se debe dedicar á novela bucólica, a la de las mariposas e a la de las ovejas. Eso é o que veu dicir vostede aí nese discurso, porque valoración política sobre o que fixo Castelao, mire, vostede fala da España federal e confederal. E vostedes que din agora no seu partido, como é que se atreven a mencionar nun discurso la España confederal e federal que defendió Castelao? Si vostedes están agora incluso en contra casi das autonomías en algún aspecto, queren recortes das autonomías, queren volver a centralizar e recentralizar este país. E nos habla usted de la España federal y confederal. La coherencia brilla
por su ausencia entre o discurso bucólico do século XIX, de las montañas, las mariposas e tal, e a realidade. De verdad, que me sorprende o discurso do Partido Popular. Sorpréndeme, o seu, polo menos. Non sei se é de todos. O seu deixame anonadado. Anonadado. E vostedes supoño que só falan do que é a valoración de Castelao, porque do que di o Bloque Nacionalista non di nada. Dixo un punto. Falou de que o ano Castelao, pero hai máis cousas. Pero bueno. A camoción están... Bueno, iso é unha votación, iso a parte, pero volvo a falar. Pídolles, por favor, coherencia sobre o federalismo, o confederalismo, a presencia de máis poder para Galicia e similar. Bueno, votos a favor da moción. No, está aceptada a votación. Vale, pois unanimidade tamén, agradecese. Bueno, pois rematou o que é a parte resolutiva. Por outro lado, teñen vostedes toda a documentación en canto a dación de contas. Rogo se pregunta se hoxe agradecille un pouco de axilidade porque teño que facer unha xestión. Ten que empezar vostede, don Ramón. Don Daniel. Eu quería facer unha mención especial a unha persoa do movemento veciñal ourensán que faleceu onte, Arturo Rodríguez, que foi compañeiro neste concello e que é un loitador incansable polo movemento veciñal, polos dereitos da veciñanza, en especial os da Carballeira. E insisto que estuvo traballando neste concello, pois comigo foi compañeiro na casa por aquela chamada Casa da Xuventude nos anos do ano 2005 ao 2010 explícitamente, así que quero facer extensible este recoñecemento a toda a corporación. Gracias. Gracias. O Bloque Nacionalista algún rogo e preguntas? Vou ler, mañá registrareinas, porque a verdade é que non tuve unha ocasión de facelo. Vou ser breve, vale? O Grupo Municipal de Barradas ten coñecemento da publicación no BOP do 16 de xaneiro 25, convocatoria e bases do proceso de selección de plazas de oferta pública ordinaria e extraordinaria para o 24. A convocatoria recolle estas plazas. Técnico de Administración Xeral, Grupo A, Plaza de Traballador Social, Grupo A, finalmente Plaza de Asesor Xurídico, CIN, Grupo 1. Estas plazas son de turno de acceso libre. E vinculada a pregunta. Que prazas están contempladas na RPT que ainda non están cubertas? Que prazas están previstas cubrir en agosto do 24 e cales foron presentados aos representantes dos traballadores do Concello? Que mesas de negociación cos representantes dos traballadores celebrando no ano 24 e no que levamos de 25 pedimos copia das actas? Qual foi o acordo acadado nas mesas de negociación en relación ca contratación de persoal? Por que na oferta pública realizada polo Concello en decembro do 24 só se recollen únicamente 3 plazas e non se incluen as restantes contempladas no RPT? Por que na sesión plenaria de xaneiro desde a alcaldía se manifestou que as bases reguladoras dos procesos selectivos derivados da oferta de emprego ordinario e extraordinario para o 24 estaban paralizados cando existe un decreto de 27 de decembro do 24 que as aproba, eu teño por aquí. Que persoas formaron parte dos tribunais do proceso de selección realizados polo Concello de Barbadarra durante o 23 e 24? Repetironse de maneira reiterada as persoas que formaron parte dos tribunais nestes procesos selectivos? Considera o grupo de goberno PSOE e DO que o Concello de Barbadas non ten máis persoas cualificadas para participar nos tribunais de procesos de selección? Por que se publican con urxencia por de varios meses sin contar con secretario oficial no Concello estas plazas e non se convocan as restantes? Que justificación ten a convocatoria únicamente estas 3 plazas xunto no momento actual? Sigo. Si queren contestar verbalmente, pero espero que sexa por escrito, como solicitamos sempre. Outra pregunta sería... Decembro do 24, este Concello, Grupo Político rexistra un escrito, ausencia de Secretaría Municipal no organigrama do Concello, consideramos que isto se estendeu de un xeito inexplicable, e agora vemos que efectivamente o novo secretario, o que pretendemos, como ben sabe, que teña un traballo fructífero e correcto aquí no Concello, se ven a hora de reincorporar a mediados de mes, xusto ca publicación no BOP destas bases, o 16 de xaneiro. Recolle esas 3 plazas que antes reseñei e pregunta: por que non se iniciaron os trámites coa Diputación Provincial durante o último trimestre do 24 despois da ausencia da anterior secretaria municipal, tal como solicitou o BNG, para cubrir de forma transitoria ese posto? Existindo funcionario no Concello con titulación de Dereito, qual foi o criterio
para a elección do nomeamento da Secretaría Ambiental, podría pensarse que cun funcionario habilitado para o posto referido o proceso antes reseñado publicado no auto da 16 de xaneiro tería chegado a publicitarse. Sigo. Un rogo, noutro sentido distinto, o Concello de Barbadás manifesta a favor das mobilizacións que a Plataforma Social Queremos Galego está a desenvolver ao longo do país relativas á situación de emerxencia lingüística que está a sufrir o idioma e apoiar a manifestación convocada para o 23 de febreiro ás 12 en Compostela para que fará un chamamento de participación á veciñanza do Concello nesta gran mobilización. Remato vinculado á intervención que tuvo antes o señor alcalde, eu traíno unhas preguntas aquí que vou registrar mañá. Despois da manifestación do señor alcalde na sesión plenaria do xaneiro pasado a futura construción do posto da Garda Civil, porque se anunciou nos medios de comunicación a bombo e platillo sobre este tema que xa está palabrado un baixo para estes fins que se faría na Valenzá e porque se desbota todo isto, antes explicou no señor alcalde, onde se vai construir o reseñado posto da Guardia Civil, hai algunha parcela reservada nas áreas de reparto ou ben está fora do planeamento urbanístico, vexo que sí que antes comentou sobre o tema. Preténdese legalizar algún terreno para o recordo rural para este fin? Quen vai asumir o gasto de construcción da infraestructura? Quen vai asumir os custos de mantemento do futuro posto da Guardia Civil a cargo dos orzamentos do Concello con cargo a fondos do Ministerio de Interior? Remato e mañá registrarei todo na plataforma. Gracias. Grazas a vostede. Unha pregunta dos rogos. A empresa encargada da limpeza dos edificios municipais está realizando os traballos de forma precaria desde hai 2 anos. Segundo informacións previas, a licitación para un novo contrato debería sair a concurso no mes de outubro do ano pasado, pero isto non aconteceu. O contrato actual finaliza en maio deste ano e se a empresa decide non continuar coa prestación do servizo nas dependencias municipais, quedarían dúbidas sobre a continuidade do servicio e as condicións das traballadoras. Por o mesmo preguntamos, cando se publicará a licitación para o servizo de limpeza dos edificios municipais? Segundo, se non se licita o procedemento a tempo e a empresa decide deixar de prestar este servizo de limpeza a partir do mes de maio, en que condicións quedan estas traballadoras? Si quedan despedidas, si pasan a ser traballadoras municipais e si pasan a ser traballadoras municipais con que convenio? Co que teñen actualmente ou con outro convenio novo? Por favor, claridade a hora de responder. Dous rogos con respecto a traballadores deste Concello. Un deles que foi despedido sin cumplir a lei, sin previo aviso destes 15 días. Deronlle 2 ou 3 días, dixeronlle que estaba fora, cando só lle quedaban 2 meses para que tuvera dereito a unha xubilación de pensión digna. Vale, ademais non se lle pagaron as vacacións, vale? Non se lle pagaron as vacacións. Cando este señor a reclama a nivel oral, dice que as presente por escrito. Despois, outro señor que foi afectado por unha RTP e cambiouse o posto de traballo. Este señor leva sin cobrar os seus trienios desde hai 5 meses. Vale, algunhas destas persoas é que algúns están enfadados, outros están preocupados e outros directamente se caían as lágrimas cando me estaban contando. Entón, por favor, o dereito dos traballadores a recibir as súas retribucións é básico. Se meten algún escrito, hai que contestar por obligación, pero tamén por moralidade e humanidade. Onde está a vosa humanidade? Hai que contestar a xente e dar cabida aos seus dereitos laborais. Creo que non debe facer un discurso político desto. Vale, Cinga esas nada máis. preguntas. Gracias. Cinga esas preguntas porque igual non está dicindo a verdade. Está tendo información terxiversada. Entón, creo que as preguntas son preguntas, non discurso. Un discurso político. Entón, por favor, que non se repita. Eso foi un discurso político que vostede fixo en lugar de facer unhas preguntas. Entón, polo tanto, tome nota para sucesivos non facelo así. Sí, por favor. A ver, eu vou ser breve na resposta da súa pregunta sobre a licitación da limpeza de edificios municipais, porque así xa queda recollida en acta. Supoño que se dará bueno, que estará conforme con esta resposta, que estamos traballando dende hai meses e en breve non. Bueno, pois xa contesto por escrito. Gracias. Non, contestou por escrito, claro. Partido Popular, por favor. Nós temos un ruego na Rúa Milladoiro que está Caldelas. Caldelas. Finca Fierro. Na Finca Fierro, porque realmente hai, como bien dicen los vecinos, un cráter. Entonces, por favor, que vayan cuanto antes porque, bueno, por allí pasa muchísima gente y hay que arreglarlo. Y después, en relación a lo del paso de peatones, le hago un ruego, señor Valcárcel,
Este es el paso de peatones que todos conocemos, que es donde suelen atropellar a la gente, ¿vale? Y me remito a la noticia que... Vina eu tamén. ¿eh? Me vi yo tamén. Que vin eu tamén a noticia. Pues la noticia dice que a un despiste, ¿no? Que fuera a velocidad. A un Pero despiste, ese pero o uno- despiste de quen é? Vamos a ver. Culpa do Concello ou do conductor? Pero es que de una curva, vamos a ver, ese paso, por eso le hago un ruego, ese paso de peatones, pidan un informe a la policía local porque eso es donde se atropellan. En la misma semana hubo 2 atropellos, uno por un despiste, pero el otro no iba a velocidad tampoco. Y es el cuarto ya que hay en ese paso de peatones. Cruzan sobre todo a las 8 de la mañana, y lo sigo diciendo, cantidad de menores que van a coger el autobús a la Moraima. Entonces, hago un ruego desde el Partido Popular que por favor se haga un informe de la policía para que ese paso de peatones se quite de ahí, Doña porque Chelo, va a haber... permítame facerlle un matiz. Si se pide un informe condicionado porque hai que quitalo de aí, se xa coherente tamén pedirase o informe Bueno, para ver se se é pide- correcto ou non, a pero ver, non diga pedirase o informe lógicamente, para que lo quite de pero- aí. pero Entón es que xa de- estou dirixindo o informe, xa decido eu. Bueno, a ver, hacemos un ruego Claro. para que haya un informe de la policía, Exactamente. porque no es normal que después de una curva que la gente, aunque venga a 30 a veces, Pero- y como no hay iluminaria adecuada, vale, puede pasar. El día que haya un atropello, lo dijimos cantidad de veces, el Partido Popular, con una desgracia, nos vamos a echar todas las manos a la cabeza. Entonces, por favor, hagan Doña un Chelo. informe de la policía, solicítenlo. Correcto, y- parecenos ben, pero Vale. é certo que ese paso de peóns tampouco é de agora, é de hai moitos anos. Mirarémolo, pedirá o informe, pero non condicionando, como dixo vostede, no, e solicite el informe para que se retire el paso de peatones. Bueno, según Doña el Chelo, informe, o pues que diga o informe. lo que diga el informe. Que diga o informe, que ao mellor ten que Lógicamente. ser desplazado un pouco, ou non, ou poñerlle alumeado, ou o que sexa. Non, a cal se refire vostede? O que está enfrente, dixo que está enfrente da El Mercadona, el do que está, Mercadona. o sea, entre Pues ese paso antes sí Ese que paso ese paso modificámoslo xa, doña Chelo. que estando mal. E puxémoslle barandilla para evitar que se cruzara, porque a xente cruzaba Bueno, máis pues perto da sigue, curva. sigue estando mal. Ben, pois a iso vou, doña Chelo, o feito de que vostede di responsabilidade do Concello. Ese paso de peón xa foi modificado, trasladando máis para aquí, máis para onde o Mercadona, e puxose baranda dos dous lados, doña Chelo. Pero es que es la propia, los cuerpos de seguridad, Que ¿quién lo sí, doña dice? Chelo, No soy yo, que no acepto, entiendo. acepto eso, pero tamén ten vostede que aceptar que o paso de peóns no seu momento estaba moito máis atrás, en zona moi perigosa, e que non había baranda que ahora sí que hai, perdón. No, estamos respondendo á pregunta. O rogo, Eu teño un rogo tamén. por favor. Que o antes posible, que xa que se fixe un pequeno arranxo no tanatorio de Piñor, pero debería ser de limpar un poquinho mellor e preparar un pouco o acceso, que cando chove moito, pois esvaras ali. Entonces Mais. que non se olviden del. Eu teño un par de rogos que o primeiro é que revisen o alumeado aquí das rúas Rosales, carretera que pasa, bueno, entre a Valenza por o pobo de Barbadás, vale? Que hai varias das farolas que non están a funcionar. E sí que é verdade que a semana pasada, ao menos, varias veces pola mañá, ou baixar a levar a pequeno ao colegio, sí que hai unha parte da Valenza do lado esquerdo Podes explicar. que non aluma. Pode ter explicación, pero creo que hoxe estaba, eu por lo menos hoxe creo que estaba alumado. Pero a semana pasada por lo menos, claro, Aí, trata de haber accidentes. É certo que os accidentes veñen a veces por despiste tal, pero se a luminaria xa non é a caída, no, vamos a ver, explicará ahora Víctor mellor o tema É un de que tema, hai uns claro. reloxes astronómicos que non sei se afectan a eso, pero sí que é certo que é importante a colaboración veciñal tamén para que se nos avise do que son as incidencias, porque houve uns incidentes, en Fincafierro, creo que foi, que levaban 4 días sin luz e non nos avisaron. Entón, creo que a colaboración veciñal é esencial tamén para isto se faga con máis prontitude, porque o servicio de mantemento vai prácticamente no Eu día. non vou entrar aí porque eu creo que hai xente que avisa, pero E hai xente que avisa, claro que sí, E despois outro rogo que si fixeron, por lo menos público, anunciaron
o mellor o tema é un tema relacionado co CIN, onde vostede en novembro recórdolle que naquel momento lle gustaría saber por parte da Xunta e do sanitario desta corporación, onde mencionou, cando se levaría a cabo a apertura dos 5 centros de urxencia contra a violencia de xénero. Supoño que ven de saber que Galicia cumpre os prazos. Están abertos desde finais de ano, e mentre Galicia cumpre, o Estado prorroga hasta xuño do 25 para demais comunidades. Que teño que ver eu con eso? Eu preguntei. Eu só roguei Sí. se fixera, mas que tanto interés tiña vostede pero naquel isto- momento de saber que o Sergas en mediados de novembro sí que tiña obra feita, Don José Luis. e que en decembro acometeu todo. Rogos e preguntas. Isto foi unha cuestión Pero que lle estou plantexei rogando un que debate. si, en realidad, vostede, por lo menos que tanto interés tiña, se publicou que É xa porque estaba teño- aberto o é porque centro teño- de Ourense É porque teño de que publicar cando urxencia temos, da violencia de porque temos xénero. aquí en Barbadas. Podémoslo publicar, é certo, pero pero Pois eu creo publicitamos... que é algo moi importante que a Xunta tamén cumpre. Nos publicitamos isto, pero isto creo que non ten o caso, pero bueno. Máis. Nada máis. Pois, grazas a todos e todas. No, pregunto. ¿Qué pasó? Usted no ve negro. Ahora sí. No, pero usted es viendo PP. No, gracias. Pues estuve estaría. José Luis. Don José Luis. Ay, no, bueno, pues eu guardo que nunca Don está José de máis. Don José Luis. Asunto eran 7 e sacou 5, No, no. Sí, se quedaron 5. De 7. Bueno. No próximo xa o digo eu, Y sabes que los Eli, fondos- acuérdate. y sabes que los fondos son fondos europeos que interviene el Estado para dar el plazo. Y las comunidades autónomas que hicieron. O sea, como no tienen